Moi boas tardes a todos os membros da Corporación Municipal, o público e medios de comunicación que nos seguen. Damos comenzo ao pleno ordinario do mes de abril. Punto primeiro, aprobación se procede dos borradores das actas das sesións de 13 de novembro de 2023, extraordinaria, 30 de novembro de 2023, ordinaria, e 21 de decembro de 2023, extraordinaria. Quedan aprobadas por unanimidade. Punto segundo, señora secretaria. Dar conta das resolucións ditadas pola Alcaldía e os seus delegados entre o 13 de marzo e 17 de abril de 2024. Punto terceiro. Proposta de resolución das alegacións presentadas ao anexo de subvención nominativa para o exercicio 2024 e aprobación definitiva. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes a todas e a todos. O Concello Pleno, na sesión de febreiro deste ano, aprobou inicialmente o anexo de subvencións nominativas para este exercicio e acordou sometelo a exposición pública por un plazo de 15 días. Achegáronse dúas alegacións, unha da Fundación Secretariado Gitano, na que solicitan o cambio da nomenclatura no título de subvención pasando a ser Programa Promociona, e tamén do Club Esquío Ferrol, no que tamén solicitan un cambio de concepto. O importe non varía, polo tanto, se aceptan as dúas alegacións. É moi importante que, analizadas estas reclamacións presentadas no plazo de exposición pública, compre por de manifiesto que trátase de alegacións que se limitan a rectificar o concepto da actividade ou proxecto contido na aprobación inicial. Moitas grazas. Moitas grazas, concelleira. Señor Suárez. Sí, moi breve, solamente dous apuntamentos. Un, que é a mesma canción que levamos escoitando pode que 12 ou 15 anos, que as subvencións nominativas non é un método axeitado de reparto de fondos públicos, que todos os anos escoitamos a mesma promesa de que imos camiñar hacia un método de concurrencia competitiva que nunca se acaba de cumprir, que mesmo a intervención municipal ven advertindo da irregularidade deste sistema e que agora que temos tempo por diante, pois que se pode avanzar a un modelo máis xusto, máis equitativo. En segundo lugar, tamén afear unha solicitude expresa que non tivo cumprimento, que é un proxecto que na cidade ten moito a implantación, como é Festea, ese festival de monicreques, que cunha subvención nominativa, ende logo, daría un salto de calidade e situaría a Ferrol no mapa da cultura para a xente máis nova. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Boa tarde a todos e a todas. Eu simplemente dúas consideracións. En primeiro lugar, non sei, que me disculpe o señor Suárez, pero non lle escoitei a este goberno decir que iba a camiñar hacia un proceso máis xusto, máis ben todo o contrario, e creo que a práctica que está a desenvolver así o evidencia, incrementando as subvencións de carácter nominativo fronte ás de concorrencia, que é certo que debería ser o camiño que deberíamos ter iniciado, cando menos, e que creo que este goberno non parece que teña ninguna intención en recorrelo. En segundo lugar, comentar que, en calquera caso, o que nos traen vostedes aquí hoxe non deixan de ser unha corrección, entendo, na denominación de dúas destas subvencións, solicitada, ademais, polas entidades afectadas, e que, por tanto, desde o noso grupo imos apoiar, o cal creo que tamén debería empezar a levarlles a reflexionar a maneira en que vostedes consignan estas subvencións nominativas, porque é evidente que cada vez o destino e o importe destas subvencións é máis aleatorio, a xustificación cada vez é máis vaga, e os argumentos que vostedes dan para traelas ao pleno municipal cada vez teñen menos sustento. En calquera caso, coa esperanza de que se cumplan os desexos que nos tamén compartimos, de camiñar cara un proceso de concorrencia competitiva, agardamos que en próximos anos
cando menos inicien ese camiño e non a deriva que decidiron iniciar a chegada ao goberno desta cidade incrementando os importes das subvencións nominativas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Pois, se lles parece, votamos entón. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos, se lles parece, os recoñecementos extrajudiciais, tratámolos nun único punto. Concelleira, ten a palabra. Pois moitas grazas, señor alcalde, boas tardes de novo. Pois efectivamente son poucas facturas, un recoñecemento extrajudicial é de 3 facturas de 600 euros cada unha, en total suman 1.850 euros e veñen con informe desfavorable pero sen efectos suspensivos. Son prestacións realizadas en exercicios anteriores e por eso temos que traelas a pleno. E o seguinte punto é unha única factura de 15.125 euros, que esta sí que ven desfavorable e con efectos suspensivos, porque, bueno, é unha factura que, tardou en entrar, porque é do ano, é da Navidad, do exercicio 22-23, pero entrou, se fixo a prestación do servicio en novembro do 2023, pero entrou ao revés, a data da factura de febreiro do 23, pero entrou en rexistro en novembro do 23. Entonces, pois nada, son 15.125 euros correspondente pois a carpa de Navidad do Nadal 2022-2023. Moitas grazas. Moitas grazas. Pois votamos entón, votos a favor. Sí, pediríamos que, aínda que o debate o poden facer conxuntamente, si podemos votar. Punto 4. Votos a favor. En contra. Abstencións. Queda aprobado o punto 4 por 18 votos a favor, 5 abstencións. E punto 5, votos a favor. En contra. Abstencións. Vale, quedaría aprobado por 18 votos a favor, 3 votos en contra e 2 abstencións. Punto 6, señora secretaria. Proposta de aprobación se procede da autorización para compatibilidade con a actividade pública, docencia como profesora universitaria sustituta da funcionaria municipal María Pena Álvarez. Sí, señora Martínez. Sí, nada, grazas, señor alcalde, boa tarde, compañeras e compañeros de corporación, público asistente. Bueno, nos temos unha dúbida sobre a tramitación desta solicitude, entón non sei se podería resolvela in voce a secretaria. Con respecto ao artigo 137 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, na que se di que literalmente a las sesiones de la Comisión de Hacienda asistirá en todo caso el funcionario responsable de la intervención. E iso non se produciu na comisión na que se levou este tema. Entón, era a dúbida que temos para poder posicionarnos sobre este punto. Moitas gracias. Claro, perdón, non sei se teño a palabra. Na comisión de Facenda, na comisión de... Non é perceptiva a asistencia, Nos preguntamos polo artigo 137 dese regulamento, entón simplemente temos esa dúbida, preguntamos antes de emitir o noso voto. Non invalida nada el expediente, vale. Moi ben, aclarada a dúbida, non? Votamos, se lles parece. Votos a favor. Queda aprobado o punto por unanimidade. Claro, en contra. Abstencións.
queda aprobado por 3 abstencións do BNG. O sea, 20 votos a favor e 3 abstencións. Punto 7, señora secretaria. Proposta de aprobación da adhesión do Concello de Ferrol á Rede de Municipios de Transición Xusta, ACOM, pertencente á sección da Federación Española de Municipios e Provincias e acordo complementario. Para a presentación da proposta ten a palabra o tenente alcalde Concelleiro de Promoción Económica e Emprego. Pois moitas gracias, señor alcalde. Moi boa tarde, compañeiros e compañeiras de corporación. E un saúdo tamén extensible pois a todos os veciños e veciñas que están a seguir este pleno ordinario do mes de abril. O punto que estamos a tratar, como ben sabedes, pois xa foi dictaminado na súa comisión correspondente e no día de hoxe pois o traemos a este pleno ordinario para a súa aprobación definitiva. Estamos a falar, como ben saben todos, da adhesión do Concello de Ferrol á nova rede da FEM, denominada Municipios en Transición Xusta ACOM. Dende a Concellería de Promoción Económica e Emprego, creemos que é moi importante que o Concello de Ferrol pois pase a formar parte activa desta rede e por iso consideramos axeitado ordear en su día a incoación do expediente de adhesión para formar parte xunto con outros case 100 municipios que forman parte desta rede. Como ben sabedes, despois de moito traballo, pois o Concello de Ferrol pasou a formar parte dentro das comunidades galegas no convenio das Pontes en relación aos municipios para a transición xusta e reto demográfico e, por iso, co galo de garantir a defensa dos nosos intereses como municipio en transición xusta e polo que propoñemos esta adhesión. Os estatutos desta rede teñen uns obxectivos claros que, por suposto, entendo que interesan ao noso Concello. Como dicía, a defensa dos intereses dos municipios en transición xusta, como é o caso de Ferrol, co obxecto de axudar a súa recuperación, diversificación económica, social e ambiental, a defensa, utilización e aproveitamentos das políticas referidas á transición xusta definidas en España pola Administración correspondente, o intercambio de experiencias e mutua cooperación entre as autoridades dos municipios en transición xusta, e tamén pois ter en conta os fondos desta rede que son importantes e non os pode deixar escapar o Concello de Ferrol. Existe informe proposta, existe informe favorable da señora secretaria do Pleno, existe tamén informe favorable da intervención municipal. Sinalar tamén que, como xa se dixo na comisión, o gasto anual que suporá para o Concello de Ferrol é de 12 céntimos por habitante e, por tanto, a cuota anual calculada para o Concello de Ferrol non chegará aos 8.000 euros. Polo tanto, nada máis que engadir pola miña parte, salvo a solicitude do voto favorable de todos os grupos da corporación, tanto como para adhesión como para adoptar o compromiso de gasto anual. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Moitas grazas. Ben, nos adiantamos o noso voto favorable á proposta. Se ben é certo que esta asociación está creada en principio para a captación de fondos adicados para a transición xusta, que son 111 millóns de euros para toda Galicia, se non me equivoco, e nos gustaría saber, en primeiro lugar, que repercusión ou beneficio vai obter Ferrol, a cidade de Ferrol, por formar parte desta entidade, se que os proxectos van ser canalizados a través dela ou non, se vai ter asistencia xurídica, técnica, un pouco máis pormenorizado, e, ademais, que proxectos o habeiro destes fondos vai presentar o goberno local e se vai ser compartido co resto da corporación ou non, ou se vai abrir unha vía de diálogo cos axentes sociais, sindicais, empresarios, etc., para saber que necesidades en materia de transición xusta ten o Concello a hora de optar estes fondos. Por lo tanto, aínda que creemos que hai que estar nesta rede, sí que demandaríamos un pouco máis de información, de participación, ter unha estrategia de cara a estes fondos que non pode deixar escapar o Concello de Ferrol. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Ola, boa tarde a todos e a todas. Hoxe traen este pleno a adhesión do Concello de Ferrol á rede de municipios de transición xusta ACOM. Moitas destas adhesións implican gastos de recursos municipais, tanto económicos como humanos, expedientes, tramitacións. Neste caso, a cantidade económica é de cerca de 8.000 euros, como dicía vostede, e moitas veces os beneficios que traen os concellos deixemos, cando menos, que é un pouco difusa, non?
o que dicía un pouco o señor Suárez, non está moi aclarado os beneficios que lle pode traer incluirnos nesta rede ao Concello. O Partido Popular, agora que controla a Xunta de Goberno da FEN, que nomearon a dedo e sin ningún consenso, ao igual que fan neste Concello, os nomeamentos a dedo, o presidente da CON parece que, nomearon a dedo, o presidente da CON parece que a adhesión é máis por un interese partidista que por defensa dos intereses da veciñanza. Vostedes teñen ferramentas moito máis importantes que a CON, teñen a Xunta de Galiza. A maior riqueza para Ferrol e para o noso país non é a esmola, senón que é buscar alternativas ás Pontes e á comarca. É bon recordar que nas Pontes hai uns nós de evacuación de enerxía, uns 1.400 megavatios, que é a suma dos 4 grupos de 350 megavatios cada un. Entón, creo que nos deberíamos de preguntar por que non se fai un concurso de transición como proceso concorrente e transparente como se fixe en Andorra Teruel. En Teruel hai proxectos de máis de 1.500 millóns e unha previsión de crear 6.300 postos de traballo. Proxectos asegurados por garantías bancarias. Pode ser que o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia sexan cómplices en reservar estes 1.400 megavatios para montar megaparques eólicos, megaparques que depredan os nosos recursos e que só dan cuantiosos beneficios para as empresas enerxéticas que non deixan aquí nada máis que o impacto medioambiental. Tamén nos podíamos preguntar por que a Xunta de Galicia se nega a crear unha empresa pública galega de produción e xestión de enerxía eléctrica. Parece que o razoable sería poñer esa enerxía ao servicio dos intereses do noso país para que as galegas e galegos poidamos vivir mellor e para industrializar Galiza e non Madrid. Galicia produce e Madrid benefíciase. Tamén nos poderíamos preguntar por que o goberno galego non traballa tan sequera a favor dunha tarifa eléctrica galega. Tampouco fan isto. Está claro que a Xunta e o PP non defenden os intereses do seu país, os seus intereses están fora. Xa dixo Feijóo que unha tarifa eléctrica galega non entenderían en Madrid. Deixou claro onde estaban os intereses do PP e do propio Feijóo. Estas cousas son importantes, nas que deberían vostedes de traballar. Instamos a que fagan as cousas importantes e despois se queren formar parte da CON ou non, fagan o que vexan. Parécenos un tema bastante secundario. Grazas. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, nos imos votar a favor desta adhesión á rede de transición xusta. Bueno, quería recordar algunhas cousas. Primeiro, que podemos adherirnos a esta rede porque Ferrol, que inicialmente non estaba contemplado no ámbito destas axudas polo cerre da central das Pontes, pois finalmente está, porque o goberno anterior así o solicitou e así o consideraron, debido que aquí tamén había unha actividade económica relacionada coa central, que era o transporte do carbón desde o porto de Ferrol, non? Por outro lado, nos gustaría que primeiro ter información de como están eses proxectos que xa están en marcha e que dependen destes fondos de transición xusta. O polo de I+D, que imos falar despois del, ou a cafetería de San Felipe, da que non temos información, mas sobre todo nos preocupa porque os plazos de execución están acercándose. No caso da cafetería de San Felipe non está iniciada a licitación. Vemos incluso nos decretos que nos mandan este mes que todavía se está a facer unha modificación relativa á instalación eléctrica, co cal nos preocupan eses plazos. Tamén criticarlle ao goberno que non solicitara o programa Dinamizarte de cultura, sobre todo porque non supón nada para as arcas municipais. O ano pasado incluso o propio goberno o utilizou para as propias festas de verán, funcionando ben. Entonces non entendemos por que este ano non se solicitou. Bueno, un pouco eso. Tamén vemos que se incorporan 3 proxectos novos a estos fondos, ao Mercado de Recimil, a Praza Rosalía e o Centro Cívico de Caranza. Bueno, pois o dito,
nos gustaría ter información un pouco de todos estes proxectos, sobre todo saber pois, como va de prazos e de execución. Moitas gracias. Moitas grazas. Para darlles contestación, ten de novo a palabra ao tenente alcalde. Pois moitas gracias, alcalde. Efectivamente, señor Suárez, eses fondos dos que vostede fala pois xa están aprobados para Galicia. De feito, decía o señor Fernández Beceiro, máis adiante falaremos na moción no punto número 15 deste pleno pois dun proxecto que está incluído nos fondos dos que falamos. Haberá tamén máis fondos para a transición xusta e, sen dúbida, presentaremos a eles para conseguir máis retos para Ferrol. Eu entendo que calqueira consultoría cobraría moito máis por calquer proxecto que quixéramos facer. Polo tanto, insisto, que é bo adherirnos a esta rede. Eu creo que un dos obxectivos dende que comezou este mandato para o goberno de Ferrol é o de captar fondos para proxectos para a cidade. Insisto, esta adhesión, sen dúbida, axudará. Xa para finalizar, decirlle ao señor Fernández Beceiro que será informado na comisión correspondente de todos os proxectos que falaba. Moitas gracias. Moitas grazas. Moi ben, pois votamos, pois. Votos a favor da proposta. En contra. Abstencións. Queda aprobada por 21 votos a favor e 3 abstencións. Punto seguinte, señora secretaria. Proposta de resolución das alegacións achegadas e aprobación definitiva da ordenanza municipal reguladora dos títulos habilitantes urbanísticos e das actividades. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Urbanismo, Accesibilidade, Vivenda e Rehabilitación. Moitas gracias, señor alcalde. O primeiro, boas tardes a todos. Comenzar con que o 30 de novembro de 2023 presentábamos ante este pleno a aprobación inicial da nova ordenanza municipal reguladora de títulos habilitantes urbanísticos e actividades. O 18 de decembro o texto aprobado inicialmente foi publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello de Ferrol na súa páxina web, cumprindo así co período de exposición pública de 30 días, que finalizou o 31 de xaneiro de 2024. Durante este período só recibiuse unha única alegación por parte da Xunta Directiva da Delegación Colexial de Ferrol do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e, polo tanto, comprácenos informar que todo o traballo previo realizado polo Servicio de Urbanismo co obxectivo de elaborar unha ordenanza consensuada con todos os colexios implicados na materia pois deu os seus froitos e gracias ao proceso de participación durante a redacción da mesma, pois só recibiuse esta única alegación. A alegación presentada polo Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia constaba de 15 apartados en total, dos cales acéptanse 4. A primeira alegación aceptada refírese ao artigo 32, apartado 5 da ordenanza, que está relacionado coa exixencia de que o plano topográfico estea suscripto e certificado polo técnico asinante do proxecto e, tras considerar os argumentos presentados, se procédese a modificar o devandito apartado, que son que o técnico que asina o plano topográfico faixe responsable del sen ter que ver co técnico que asina o proxecto. A segunda alegación aceptada refírese a varios artigos relativos á presentación de proxectos ou documentación técnica en formato electrónico e, tras revisar os argumentos, proponse unha modificación parcial para mellorar a eficacia e simplificar a redacción da ordenanza. A terceira alegación ten que ver co artigo 60, o apartado 4, que trata sobre as modificacións sustanciais e propónse a supresión do devandito apartado considerando que as modificacións non sustanciais xa están reguladas noutro artigo desta ordenanza. E, por último, a cuarta alegación aceptada refírase ao artigo 126 que está relacionado coa presentación conxunta do proxecto básico e do proxecto de execución cando están certificados por un ECON. Propónse unha modificación para establecer a posibilidade de presentar ambos proxectos conxuntamente ou por separado según corresponda.
Estas modificacións incorporáronse ao documento definitivo da ordenanza que traemos a este pleno, dicir que trais máis de 10 anos sen contar cunha ordenanza acorde á legislación vixente, o noso actual goberno decidiu axustarse ás disposicións legais en vigor e incorporáronse relevantes modificacións legislativas estatais a nivel nacional, as cuales era necesario reflectir nesta ordenanza. En conclusión, esta ordenanza busca simplificar e axilizar os procesos administrativos, fomentando a transparencia e a participación cidadá, ao mesmo tempo que se adapta ás modificacións legais recentes e futuras. Esperamos que estas medidas contribúan significativamente á eficacia e axilidade na obtención de licencias urbanísticas e autorizacións para actividades, impulsando así o desenvolvemento e investimento no noso municipio. Pola miña banda, nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, concelleira. Señor Suárez. Moitas grazas. Ben, nos non temos, evidentemente, a formación técnica urbanística para entrar en profundidade do detalle técnico de cada un dos artigos desta ordenanza, pero políticamente, evidentemente, temos que facer unha serie de consideracións moi breves, que xa fixemos na exposición inicial. En primeiro lugar, relativo ás solucións que se adoptan. Creemos que antes de facer un texto, que o texto final, un papel, o aguanta todo, compre dotar de recursos humanos un departamento como de urbanismo para axilizar a tramitación de licencias. Por moito que se escriba e redacte, se non hai o persoal público suficiente para axilizar os expedientes e a tramitación dos mesmos, pois estaremos nun punto morto, únicamente teremos unha ordenanza inaplicable. En segundo lugar, en relación co que dixo a concelleira respecto ao traballo previo, participación, etc., nos pensamos que o Colexio Oficial de Arquitectos é o órgano máximo de representación e inclusión dos arquitectos e arquitectas da cidade, que non están moi conformes co texto cando presentan 15 alegacións, en riba de presentar 15 únicamente se aceptan 4, polo tanto, o consenso parece que non hai moito. E, por último, nos, dende logo, xa dixemos nun primeiro momento, nos crea moita reticencia o termo entidade colaboradora, porque non é máis que unha especie de privatización na tramitación dos expedientes que non podemos compartir e creemos que, como dixemos ao principio, o modelo debe ser reforzar o servizo e non buscar axuda externa privada. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu creo que o certo é que desde que vostedes trouxeron aquí a aprobación inicial deste documento pouco temos avanzado. Únicamente creo que se evidencia de que ese suposto consenso e debate previo respecto desta ordenanza non era tal, non aproban, ou cando menos non teñen en conta, nin o 30% das alegacións que están a facer por parte do Colexio de Arquitectos desta cidade, e o máis relevante é que desde novembro até hoxe non teñen cuberto ningunha soa praza, ningunha vacante da área de urbanismo deste Concello, que é a que realmente pode resolver os problemas da xilidade ou de tramitación de licencias no Concello de Ferrol. Eso sí, asesores, sí, teñen incorporado algún máis, e en concreto un na área de urbanismo. Non sei se van a poñer a tramitar licenzas, pero creo que ademais vai ter dificultades para poder asinalas. O que sí creo é que esta especie de compilación normativa, porque vostedes nos veñen a contar aquí unha especie de historia ao respecto de que isto é unha grande novidade, cando a legislación vixente segue a ser a mesma antes e despois desta ordenanza, o que sí creo que é certo é que esta compilación normativa que está a facer vostede, señor Rei, ten unha orientación propagandística evidente, basicamente por dous motivos. En primeiro lugar, porque vostedes están a facer, e vostede en concreto está a facer ou fixo aseveracións e afirmacións cando menos sui generis, dicindo que iban a reducir os prazos de tramitación de licenzas a 3 meses, cando eso hai anos que está regulado na lei do solo. Non sei como a través dunha ordenanza vostede vai a reducir eses prazos, se eses prazos iban a ser os mesmos antes e despois desa ordenanza. Afirmaron vostedes que o silencio urbanístico era positivo, tamén xa mo explicará como vostedes van a conseguir eso a través dunha ordenanza e a través da tramitación municipal, ou que en 15 días resolverán as comunicacións previas. Xa me dirán vostedes como van a resolver esta tramitación regulada nun marco normativo de carácter estatal que ten a súa correlación no ámbito autonómico. E o segundo aspecto propagandístico que ten esta ordenanza, esta promoción que vostedes fan a través
da incorporación da SECON xa case como unha realidade na cidade. A SECON, que non deixa de ser unha externalización e privatización dos servizos de control urbanístico no ámbito da administración local. É certo que esta ordenanza non incorpora ningunha novidade, nada que non se poida facer a día de hoxe a través das leis que desenvolve o Partido Popular na Xunta de Galiza, pero si vostedes evidencian a súa aposta decidida pola tramitación a través de empresas externas destes traballos. E, no fondo, esta ordenanza pouco ten que ver coa xalidade administrativa e pouco vai a reducir os prazos de tramitación das licencias no Concello de Ferrol, porque para iso o que hai que facer, cando menos, é contratar personal. E, como digo, vostedes non teñen incorporado, desde que vostedes decidiron aprobar esta ordenanza, de maneira inicial, unha soa persoa capaz de resolver esta problemática e de axilizar eses trámites. Tampouco teñen desenvolvido ningún tipo de iniciativa política que nos permita, cando menos, avanzar. Creo que no momento en que vostedes trouxeron este documento lles comentábamos desde o Bloque Nacionalista Galego a necesidade de homologar as categorías de protección patrimonial que existen neste Concello a Lei de Patrimonio. Deso non temos oído nin falar e parece que tampouco se espera que vostedes se avancen en este proceso e que nos permita facer unha aplicación da Lei de Rehabilitación e que axilice a tramitación de licencias directas e que poida facelas o propio Concello de Ferrol. Do Plan Especial de Ferrol Vello, dos cales vostedes son responsables tanto da súa aprobación como da súa anulación, tampouco temos ningunha novidade para que falar dunha zona CER que creo que xa temos debatido aquí en este pleno municipal de maneira reiterada e vostedes non teñen nin iniciado expediente para resolver este problema importantísimo nun barrio como o de Ferrolvello. E o que sí, na recente Comisión de Urbanismo nos aseguraban que o plan xeral estaba totalmente paralizado e que están unha especie de conversas, non se sabe exactamente para qué, e nada teñen avanzado respecto da súa tramitación. Cuestións que si poderían ter incorporado a esta ordenanza e que permitirían que colectivos da cidade que desenvolven actos públicos e colectivos no Concello de Ferrol e que moitas veces teñen evidenciado as súas queixas pola burocracia que acompaña a tramitación deses actos públicos e que si tiveran un aforo menor a 75 persoas poderían ou se lles podería permitir desenvolver estes actos sin ter que desenvolver declaracións responsables, incorporar seguros para o desenvolvemento destas actividades, non se incorporan a unha ordenanza cando sí, estas cousas sí, poderían vostedes facelas e, cando menos, avanzar en pequenos aspectos que creo que a cidade de Ferrol está demandando. Por tanto, creo que o traballo político que teñen vostedes que facer de cara aos próximos meses non se ten iniciado e con este documento, como digo, o único que están a facer é a desenvolver unha compilación normativa que pode estar ben ou non, pero pouco nos vai a axudar a resolver os problemas de fondo desta cidade no que ten que ver coa tramitación das licencias e dos títulos habilitantes no ámbito do urbanismo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Lama. Moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas, moi especialmente a veciñanza que hoxe nos acompaña aquí no Salón de Plenos e, por suposto, tamén aos que seguen a emisión en directo. Acabamos de aprobar no primeiro punto xusto desta orde do día a acta correspondente á aprobación inicial desta ordenanza, como ben indicaba as datas a concelleira. Nesa sesión plenaria recordarán vostedes que o meu compañeiro Julián explicaba o posicionamento do noso grupo no que compartíamos a necesidade de reducir os prazos de concesión de licencias. Falábamos ademais dun tema que nos consideramos fundamental, que un tema como este entendíamos que era importante que contara cunha extensa maioría, esa importancia de que, polo menos, aínda que sexa só cos nosos votos que xa serían con 20, pois entendíamos que era importante que cousas que son importantes e trascendentes para a cidade saíran con esa amplia maioría, unha cousa que non é habitual en vostedes. Nos preferimos votar o mesmo no goberno que na oposición. Pero, bueno, máis alá das valoracións que podíamos facer desa compilación normativa que vostedes nos traían aquí, na búsqueda, efectivamente, dese consenso que nos permitira votar a favor, evitando, como vos digo, bastante crítica do fondo técnico da normativa,
pois nos anunciamos a nosa abstención nese momento, pero que transformaríamos nun voto favorable condicionada a dos requisitos. O consenso cos profesionais do sector é o máis importante. O reforzo persoal, é dicir, que houbera mans suficientes para traballar no Departamento de Urbanismo. Naquela sesión, a concelleira xa anunciaba o cumplimento dun dos requisitos, argumentando que o texto contaba co acordo dos colexios profesionais. Hoxe podemos comprobar que o que nos dixeron entón non era certo de todo, porque non só non tiñan consensuado ese texto, senón que tampouco teñen a día de hoxe. Falábamos agora que nin sequera un tercio das aportacións que fixo o Colexio de Arquitectos de Ferrol tiveronse en conta. Unha vez máis observamos que din un pouco unha cousa, venden de cara á prensa unha cousa e logo fan a contraria. Escoitan, pero non escoitan. E, bueno, así todo, en definitiva, é o que vemos dende que empezaron o seu goberno. Respecto ao segundo condicionante que plantexábamos, era ben sinxelo, eran mans para traballar. Creo que todos hemos reflexionado neste pleno sobre a importancia de reforzar o persoal en moitísimas áreas no Concello, e neste caso concreto da área de urbanismo, e ademais o concretábamos en cuestións concretas, que por unha banda finalizar o proceso de estabilización para que o servicio técnico deixara de prestarse por traballadores temporais e reforzar a parte por suposto, a parte administrativa cunha idea moi básica: máis persoas para traballar, máis expedientes resoltos. Ante esta proposta, eu creo que en proactivo, en positivo, que nos facíamos para conseguir esa ampla maioría, vostedes o único que fixeron foi contratar un director xeral de urbanismo, e a día de hoxe todavía non temos claro cal é a función desta persoa. Pero o que sí sabemos e temos ben claro é o seu soldo. Co custo de contratar a esta persoa poderíanse contratar 3 administrativos que podían estar tramitando licencias na área de urbanismo, multiplicando por 3 a capacidade de tramitación que neste caso tengo negociado. Señor alcalde, neste caso perde vostede unha oportunidade no día de hoxe, supongo que fruto desa confusión que teñen vostedes na cabeza de que entre maioría absoluta e absolutismo, é unha oportunidade para sacar adiante un acordo que beneficia a nosa cidade. E, bueno, pois un pouco redundando no mesmo, o papel o soporta todo, pero as licencias non se tramitan solas, é necesario ese reforzo de personal, pero de persoal que tramita, persoal que se contrata con mérito e capacidade e non só persoal de confianza. Será o tempo quen dea ou quen quite razón, como todos e todas sabemos, o que é medible non é opinable. Moitísimas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Para darlles resposta ten a palabra a concelleira de Urbanismo, Accesibilidade, Vivenda e Rehabilitación. Bueno, señor Rivas, se tantas aportacións se está a comentar, por que non presentou alegacións no período de exposición pública? E logo, pois, señora Lamas, quedaron as mesmas mans que deixaron vostedes en 4 anos. A ordenanza foi consensuada non só cun colexio, senón con 4 colexios e 2 asociacións da construcción. Moitas grazas. Moitas grazas. Sí, señora. Señor Rivas. Sí, nada, decirles que isto non é un problema de alegacións, é un problema de traballo político que vostedes non fan, tanto para desenvolver instrumentos que axilicen esas licenzas administrativas no Concello de Ferrol como para contratar personal que faga ese traballo. Podemos facer miles de alegacións, un documento con el que fai unha compilación normativa e estaremos na mesma situación. O que sí é certo que nas fixo, e foi o Colexio de Arquitectos, evidencia que ese consenso de que vostedes falaban, bueno, cando menos é relativo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Lama. Moitas grazas, señor alcalde. Señora García Olivares, nos dimos conta do noso xestión, ese tempo xa pasou. Agora son vostedes os que están no goberno. E o que pasou aquí está moi claro, que vostedes chegan e anuncian a bombo e platillo que van a reducir os plazos de negociación e, bueno, anuncian a bombo e platillo a aprobación dun documento que, como xa decíamos antes, non deixa de ser unha compilación normativa, pero, como xa lle dicía, se iso non vai acompañado de outras accións, dificilmente van vostedes mellorar os tempos de adxudicación de licencias. Como lle decía antes, o tempo dará e quitará razóns, pero que lle pedíamos nós nun intento de consenso era que reforzaran ou que clarificaran os seus plans para reforzar persoal.
E a única realidade que é constatable, que poden comprobar todos os cidadáns desta cidade, e que a única contratación que se fixo na área de urbanismo era a dun director xeral. Eu, sinceramente, ademais, non entendo que vostede simplemente non atendera pois a dúas cuestións que son básicas, porque vostede llevou recordar as súas palabras textuais. Non só engadir que durante a redacción desta ordenanza nos reunimos con todos os colexios profesionais. Pouco consenso hai cando menos dun tercio das aportacións que fai un colexio profesional se ven aceptadas. Non sei se nesta reunión simplemente o que fixeron vostedes, como parece que últimamente teñen costume, é de transmitir a vosa opinión a un colectivo para que eles compren esa opinión. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Moi ben, pois votamos entón. Votos a favor. En contra. Abstencións. Queda aprobado por 13 votos a favor, 9 abstencións e 2 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero de onde 1 de xaneiro ata o 15 de abril de 2024. Ten a palabra a concelleira de Igualdade e Muller. Grazas, señor alcalde, e moi boas tardes. Desgraciadamente, temos que vir de novo a dar conta de víctimas da violencia de xénero. Nesta ocasión, no mes de abril, foron 3 mulleres asasinadas e 3 menores, non? Concretamente, Tais, de 34 anos, asasinada por a súa parella en Amposta, Tarragona. Tiña antecedentes por violencia de xénero. Vanessa, de 42 anos, madre de un fillo e unha filla de 8 anos, chamados Iago e María. Os 3 foron asasinados a mans de seu pai, o seu marido, neste caso, en el Prat de Llobregat, Barcelona. Bianca, de 43 anos, de orixe estadounidense, asesinada en Málaga, e non existían denuncias previas. A estes crímenes, como xa dixen anteriormente, desgraciadamente, hai que engadir en este mes de abril 3 de violencia vicaria, no? Que é a peor violencia machista, a peor que existe contra unha muller. Os menores Iago e María, de 8 anos, e despois Áyax, de 5 anos, a mans de o seu pai, que acabou coa súa vida en Girona, deixando a súa nai gravemente ferida, no? Que todavía está pendente, no? de sair adiante. Queremos trasladar, como ven sendo habitual, ás súas familias as nosas condolencias e, asimismo, nostro firme compromiso con seguir loitando contra a violencia de xénero. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas grazas. Dada conta, entón, pasamos ao apartado de mocións. Comenzamos polas mocións que teñen solicitada a palabra. Por lo tanto, empezaremos pola moción número 11. Toma a palabra un representante da Federación de AMPAs de Centros Públicos de Ferrolterra. Boas tardes. Boas tardes. Estou aquí para falar da problemática que hai en concreto no CEI de Esteiro e no CEI Cruceiro de Canido con respecto ao servizo de comedor. Todos sabedes que hai unha serie de escritos e unha recollida de sinaturas polos problemas que están tendo neste servizo, problemas como comida fría, non moi boa presentación. Creo que houbo unha xornada de portas abertas na que a empresa tivo a oportunidade de esmerarse un pouco e parece que as familias tampouco quedaron moi contentas do que puderon probar ali. Estamos falando tamén de que o prego de condicións, que se non lembro mal é do ano 2017-2018, non se está a cumprir en moitos puntos. Por exemplo, o lavado de mans antes e despois do xantar non se está cumplindo.
o lavado de dentes despois do xantar non se está cumprindo. As actividades complementarias que aparecen no prego non se están levando a cabo. É unha serie de cousas. Eu creo que lín no periódico que hai un prego preparado para ser aprobado. Gustaríame que ese prego pasara polo Consello Escolar Municipal para que os representantes das familias pudieran facer as súas alegacións, as súas suxerencias para o novo prego, se se vai facer realmente. Moitas grazas. Moitas grazas. Para a presentación da moción polo grupo do BNG ten a palabra a señora López. Moi boa tarde a todas e todos. Moitas grazas a Xaime por intervir neste pleno e ser voz das familias e tamén as familias presentes e aquelas que tamén nos están vendo por medios telemáticos. A comida está fría. Hoxe tocoume sen cociñar. A compañeira se lle rompeu o garfo do duro que estaba ao xantar. O puré parece slime. No almorzo non puiden tomar leite porque xa rematara. No almorzo non me deron froita porque xa rematara. Non quero ir ao comedor. Estas son algunhas das cousas que as crianzas usuarias transmiten ás súas familias. Isto seguramente que transmiten estas crianzas é unha parte mínima do que ocorre nos comedores, porque os máis pequenos non transmiten queixas. Primeiro, porque ás veces non saben explicalo, e segundo, porque é máis fácil paisarse en comer e tan pronto saen do comedor xa pedir a merenda ou algo porque saen con fame. Da igual que saia ás 3:15 como ás 4 da tarde. Saen con fame. O servicio de comedores escolares é un servicio de conciliación familiar, pero tamén un servicio esencial que non pode ser prestado de calquera maneira, de calquer xeito. As crianzas non son meros atragoadores de engorde, hai que ensinarlles unha boa alimentación xa e equilibrada. Estes pregos están rematados dende o curso 2018 e seguimos cuns prezos do 2017, 7 anos despois dunha crise sanitaria polo medio e unha suba do IPC, da carestía da vida que aínda sofremos. Estes prezos do custe do menú seguen a ser os mesmos. E non solicitamos aquí que se lle suba ás familias, por suposto que non, senón que a Xunta de Galicia se faga responsable, cando menos económicamente, dun servicio que é competencia autonómica. No pasado mes de novembro, levouse a comisión a adenda do convenio do servicio de comedores entre a Xunta e o Concello. Aparecía ao comezo de que esta administración que ten a competencia se dirixía de que, como fixo tan ben, se lle ia continuar axudando coa mesma cantidade económica que cursos anteriores. Nin máis, nin vemos. Pero resulta que en Compostela, que por se non o saben, é un concello gobernado polo BNG, conseguiu que a Xunta, neste curso, a Xunta do Partido Popular, incrementarse un 10% a achega económica para os comedores escolares. A Ferrol, nada. Para esta cidade, nada. E non digan que acaban de chegar, porque o mesmo lle acontece aos compañeiros de Compostela. Iso é vontade política para a mellora dun servizo. A axuda da Xunta é, en Compostela, de 213.000 euros para 9 colexios. En Ferrol, 150.000 para 10 colexios. Volvo a repetir, trátase de vontade política para ter un bo servizo de comedores, algo que este goberno parece non ter. As familias, con esas firmas que vostedes demonizaron e minimizaron, solicitan unha mellora dun servicio que é fundamental, esencial para moitas delas. Nas comisións indícasenos que se levarán ao Consello Escolar Municipal, tamén se solicitaron que se levarán. Este servicio non pode esperar ningún curso máis para a súa mellora, que vai dende que as cociñas estén na cidade, que sexan alimentos de quilómetro cero, que haxa un bo servicio, que os almorzos e xantares sean saludables, de tempada e ben cociñados preparados. Un servicio que necesita que a ratio por monitor baixe, que sempre haxa como mínimo 2 coidadores por centro. O que as familias demandan non é máis que un bo servicio para as crianzas. Por iso é que trouxemos esta moción a este pleno, para que se fale dun servicio que parece que non importa moito, pero importa.
Se este goberno estivera máis interesado en sacar estes pregos, en vez de intentar buscar excusas para que o idioma galego non aparece como linguaxe administrativa nos pregos, estou segura que hoxe teríamos aquí uns novos pregos. Remato dicindo que esperamos que sexan dilixentes para traer a aprobar os pregos antes do comezo do próximo curso e que dende o Consello Municipal Escolar e as comisións se poidan facer achegas a eles, así como tamén que as familias teñan unha solución ás súas demandas neste curso 2013-2014. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Ten a palabra agora a señora Purriños Carballeira. Moi boa tarde, moitas gracias, señor alcalde, moi boa tarde a todas e todos. Grazas a Xaime por dar esa voz tan importante, porque é evidente que estamos ante un servizo de máxima importancia para as crianzas, pero tamén para a conciliación das familias. Polo que é unha prioridade ter un servicio de comedores que cumpra as funcións nutricionais e educativas que necesitan as crianzas, así como un ambiente de socialización e convivencia positivo, porque temos que partir da premisa que os comedores infantís forman parte do proxecto educativo do centro e teñen gran peso na adquisición de valores e ferramentas sociais a parte das nutricionais. Dende Ferrol en Común xa non é a primeira vez que falamos desta temática e defendemos un modelo de comedores alineado cos obxectivos de desenvolvemento sostible, proximidade, de tempada, produtos ecolóxicos, despilfarro cero, etc. E donde se fomenten os hábitos saludables nun contexto educativo. Apostando tamén porque sexa un lugar de aprendizaxe donde teñan cabida tanto as necesidades alimentarias como as pedagóxicas de cada crianza, favorecendo así a relación tanto coa alimentación como coas compañeiras e compañeiros. Para que sexa unha realidade, entendemos que son necesarias fórmulas para que as empresas locais opten a xestión do servizo e se asigna a dotación económica necesaria, como ben apuntaba a compañeira do bloque. Ou xa, como opción máis ambiciosa, que se valora a posibilidade dunha cociña común para ofrecer este servizo a todos os centros educativos. As familias teñen claro que este modelo é moi mellorable e apostan por buscar alternativas para que a comida non veña dunha distancia de 40 km como está acontecendo. Defenden que os menús sexan equilibrados e tamén incluso un mobiliario adaptado para uso de comedor. Como punto importante dicir que moitas delas concordan en que a regulación das altas e baixas debería ser de outra maneira, que tendo que avisar con 40 horas de antelación non cubren as necesidades de conciliación familiar. Esta medida foi posta para o COVID e é importante constatar que non se voltou a regular. Por todo isto, anunciamos o noso voto favorable a esta moción, facendo fincapé na necesidade, cara ao curso que ven, porque entendemos que este xa é inviable, duns pregos que regulen o servizo e que recollan estas e outras cuestións, como ben indica o Bloque Nacionalista Galego. Afeamos que o Consello Escolar Municipal non tivera facilidade de facer as achegas que consideren necesarias, garantindo así a súa participación como órgano para estes pregos, ao igual que non traelos á comisión correspondente, como si se nos dixo día tras día, cada vez que se preguntaba, para que os grupos da oposición puidéramos tamén facer as nosas propias achegas. Así como tamén vemos a necesidade de aumentar a ratio das persoas profesionais que se encargan da organización e do coidado partindo dun mínimo de 2, sempre de 2. E por último, favorecer, como non podía ser de outra maneira, a escoita e a intención de solucionar as queixas chegadas das diferentes familias mentres non se contrata o servicio. Hai que escoitar o que as familias queren dicir. Grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Ten a palabra polo Grupo Socialista, a señora do Pico Malde. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas, ao público que nos acompañan, especialmente nais e pais dos coles dos que imos falar esta tarde. O servicio de comedor escolar é un servicio educativo, complementario, compensatorio e social. E o seu obxectivo é ser unha ferramenta de conciliación da vida familiar, laboral e persoal. Aínda que é unha competencia que tiña que ser asumida pola Xunta de Galicia, dende hai anos, precisamente cun goberno socialista, o Concello de Ferrol faise cargo deste servizo que foi modelo de referencia para os concellos galegos no seu momento e que inclúe, ademais de xantar, o almorzo cun investimento mensual para o Concello de arredor de 15.000 euros. No mandato anterior, o Goberno Socialista traballou na redacción dun novo prego baseado nun criterio de máximos que foi devolto por intervención e que non puido ser tramitado e que vostedes están tomando como referencia para a redacción dos novos pregos.
Cando o PP estaba na oposición, as concelleiras responsables da área criticaban en roldas de prensa unha e outra vez a súa preocupación polo estado no que se atopaban os comedores escolares, a súa inquedanza porque non se levaban os pregos á comisión e nunca se respostaba ás súas preguntas. O servicio ofrecido era, denunciaban, precario, e o que tiña que ter sido unha das primeiras accións do goberno socialista parecía desatendido, continuando na mesma liña de deixadez do goberno de Ferrol en Común, dicían. O certo é que en 9 meses vostedes non foron quen de terminar coa redacción deses novos pregos, que xa estaban casi rematados. E o único que fixeron foi unha criba das firmas dos pais e nais asinantes do descontento e da que aínda estamos esperando explicación na comisión correspondente. A realidade, señora Cons, é que en lugar de solucionar problemas, dedícanse vostedes a sinalar a quen denuncia esas deficiencias nas prestacións do servicio de comedor e que os que están a sufrir ese mal servizo son, en definitiva, as crianzas. Se analizamos pormenorizadamente os datos, a situación 9 meses despois de que o PP estea no goberno con maioría absoluta é exactamente a mesma que nos mandatos anteriores. Que demandan os pais? Pois nada imposible. Sobre todo piden que se teña en conta a conciliación que non se respecta con eses prazos de 48 horas para apuntar ou dar de baixa a un neno ou nena no servizo. Según teño entendido extraoficialmente, porque aínda non se levou á comisión pertinente, os novos pregos corrixen esta situación puidendo avisar antes das 18 horas da víspera. E que ten todo o sentido, un imprevisto non se pode prever, elemental. Outras queixas, como que a comida non estea fría, nalgúns centros as monitoras quentan aos alumnos de infantil, pero non as de primaria, ou o incumprimento dos pregos en casos puntuais polo que respecta ás actividades a desenvolver despois de xantar ata a recollida dos nenos polos pais, os berros das monitoras, quero pensar que inexpertas no trato coas crianzas para manter a orde no comedor, podería, se cadra, solventarse cun mínimo seguimento e atención ás queixas formuladas á escoita que comentaba a compañeira de Ferrol en Común. Na redacción dos novos pregos sería desexable establecer un radio de proximidade na ubicación das cociñas, por suposto. Cantas cociñas en centros da Xunta hai no Concello de Ferrol hoxe en día que poderían facerse cargo deses menús escolares, 400, 500, grandes cociñas industriais, Fagan un repaso mental, a velas ainas. Non sería un problema se se estructura ben. E por descontado, con produtos de temporada e de procedencia local, como adoitamos facer calquera de nós nas nosas casas. Outra das queixas frecuentes que escoitamos estes días dos pais dos rapaces que comen nas escolas é que os menús non parecen moi equilibrados. A ninguén se lle ocorre poñer unha sopa de fideo de primeiro e espaguetis de segundo. O que non poden repetir, ou se poden xa, que non hai chicha para repetir. Non é de recibo que un rapaz saia do comedor preguntando pola merenda. Por outra banda, tampouco se fai fincapé, como comentaba o pai que falou aí un momento, na hixiene personal básica, lavar as mans antes de xantar e os dentes despois de facelo. O servizo prestado na actualidade corre a cargo da empresa Ser Unión. Esta empresa, a pouco que tecleen vostedes o seu nome en Google, ten dende hai anos moitas denuncias e expedientes abertos en varias comunidades pola mala xestión. Sen ir máis lonxe, o pasado mes de xaneiro, o Goberno vasco rescindiu o contrato que esta empresa tiña con eles a concesión dos comedores escolares en Euskadi. Polo menos dá que pensar. Poderán alegar que as queixas son minoritarias, que sempre son os mesmos os que protestan, que a maioría están conformes ou polo menos calan. É unha realidade, unha triste realidade, que moitas veces o medo dos centros a perder matrícula nun momento en que a situación demográfica rexistra menos nacementos, un pacto de silencio semella o máis prudente para non espantar ao posible novo alumnado. Que facemos, pois? Non debe ser fácil unha solución, porque xa terían artellada dende hai tempo, supoño, pero probablemente a un par de anos vista teríamos que ofertar aos nosos nenos e nenas un servizo de calidade que faga posible a conciliación familiar, cunha alimentación sana, variada, con atención á prevención de trastornos alimentarios e a obesidade infantil. Como? Coa participación de todos.
En primeiro lugar, reclamando á Xunta que asuma as Vaya súas rematando. responsabilidades. Remato. E despois acordando a nivel municipal o que sexa mellor para os nosos nenos e nenas, para os nosos fillos e fillas, que non o olvidemos dos que estamos a falar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Ten a palabra agora a concelleira de Educación e Universidade. Moitas grazas, señor alcalde, e boas tardes a todos os membros da corporación, os veciños que están no público e as persoas que nos están vindo en streaming. O primeiro que quero facer é aclarar que a xestión dos comedores escolares hai tres modalidades. Unha modalidade de xestión directa, que sería da Xunta, outra indirecta, onde algúns centros poden ter cociña, poucos xa quedan, e a xestión indirecta realizada por outras administracións ou empresas, que é como o que ocorre no Concello de Ferrol. A xestión dos comedores escolares do Concello de Ferrol corre a cargo do Concello. Elabora un prego do contrato para ofrecer ás empresas coa finalidade de realizar un contrato. Este contrato inclúe almorzos e comidas para todo o alumnado, sen ter en conta a renda ou procedencia das familias. O Concello achega unha parte económica e as familias outra parte. Ademais, as familias máis vulnerables teñen a súa disposición becas de benestar social onde os usuarios reciben para o almorzo e o xantar de balde. Esta xestión é a mellor valorada pola gran maioría das familias e polas direccións dos centros. Os nosos veciños de Narón levan tempo clamando para que o seu concello teña a mesma xestión que o noso e por fin conseguíronno este mesmo ano, que van a facelo dende o seu concello. Ademais de todo isto, o resto dos centros concertados de Ferrol, 7 deles, teñen a mesma empresa que todos os públicos desta cidade e están encantados co servicio e non teñen ningún tipo de problema. Que pasaría se o Concello de Ferrol non levase o servicio e se trasladase a outra competencia? Primeiro, que máis dun centro público quedaría sen comedor, con todas as súas consecuencias que iso suporía, sendo a principal non poder facer conciliación familiar, porque estamos a falar da ratio que podese quedar nos centros educativos. Moitos alumnos non terían praza para comer. Non habería almorzos, porque teñen que ser xestionados polo propio centro ou pola AMPA. Non habería usuarios fixios descontinuos, teñen que ser fixios sempre os mesmos, dende o mes de setembro. A ratio da Xunta é dun monitor por cada 30 usuarios, de 31 a 60 serían 2 monitores. Nos nosos comedores, dos que tanto o Concello como as direccións e a gran maioría das familias están moi orgullosas e satisfeitas das condicións nas que contamos cos comedores, todo alumnado pode acceder a eles en días discontinuos, sen ser fixios, co fin de poder conciliar. Temos os almorzos co mesmo monitor e a mesma empresa. A ratio é moito menor que a Xunta. En definitiva, hai unha xestión impecable. Facemos un seguimento mensual entre dirección, empresa e responsable municipal e se hai algunha incidencia, resólvese de xeito inmediato. Dito isto, compre dicir que apoiaremos esta moción, por suposto, pero voulle aclarar punto a punto a súa moción a señora López, porque que quede por enriba de todo que a xestión dos comedores é a nosa prioridade, sobre todo por parte da Concejalía de Educación. Punto número 1. Na actualidade están entregados os pregos para a contratación cos novos requisitos de modificación por mor da nova normativa e agardamos que no curso 2024-2025 estea listo e entre vigor. Repito, é a nosa prioridade. Punto 2. Respondendo ao punto segundo, o documento estará a disposición de todos cando estean elaborados todos os trámites podendo solicitalo por escrito e se lles remitirá sen ningún tipo de problema. Punto 3. Neste momento, o último contrato asinado foi polos nosos compañeiros aquí presentes de Ferrol en Común, que foi mantido e mesmo mellorado por mor da pandemia co goberno do PSOE e a nosa chegada mantivemos como estaba e procedemos a actualizalo e melloralo como xa expliquei en puntos anteriores.
No documento que está en vigor, segundo as indicacións da nutricionista, inclúense produtos de tempada. As comidas teñen que ser elaboradas o mesmo día en un plazo menor de 7 horas, que é un aspecto a valorar no pliego. Para que a cociña, nun suposto caso, estivese en Ferrol, a empresa que se presente tería que ter a súa sede na devandita cidade, polo que vos invito a animar as empresas ferrolás a que se presenten segundo a normativa e requisitos de higiene sanitaria establecidos tanto pola Administración estatal como autonómica. Esta concelleira, así como toda a corporación, estaríamos encantados de que se presentasen. Punto número 4. A ratio establecida na actualidade no prego de condicións vixente sinala 18 usuarios e se supera o 20%, é dicir, chega ao 21 usuarios, polo que se pode ver moito menor que nos comedores xestionados pola Xunta, serían 2 monitores. Pero, como xa expliquei, o novo prego ten outras condicións que foron recollidas tras manter moitas reunións coas direccións que se encargan de trasladar as peticións e inquedanzas tanto dos centros como das familias, ademais de ter en conta as observacións e seguimento diario do servicio. E, por último, o punto número 5, os comedores do Concello de Ferrol, como interlocutores ás direccións que mensualmente informan en réximen normal e de existir algún incidencia se resolva de inmediato, ponse en coñecemento do funcionario municipal que o Concello designe como responsable do contrato. O responsable visita os comedores, mantén reunións mensuales, tanto cos usuarios, tanto como coas direccións como coa empresa. Este ano, por primeira vez, é o último que vou decir, hubo portas abertas onde se invitaron ás familias usuarias de comedor a visitar e pudieron comprobar a comida, a calidade e o monitorado. Non hubo ninguna protesta, non salieron satisfeitos e pudo ir quen quiso. Seguiremos dando... Nada. Polo tanto, o cumprimento do servicio contratado é evidente, pero sempre no marco da legalidade. Moitas grazas. Ten a palabra polo grupo de Ferrol en Común a señora Purriños Carballeira. A ver, resulta que non temos ningún problema e temos pais e nais sentados aquí. Temos que partir da base que, bueno, primeiro houbo reunións con direccións, co Consello Municipal non se falou este tema, nin dos pregos, nin de nada. Coas AMPAs, non sei se poden respostar, creo que tampouco. Entonces, direccións engloba todo o eido educativo? No. Segundo, menú nutricional. Vamos poñer un exemplo, porque todo tan maravilloso que de verdad ou vimos aquí a mentir, ou as familias minten, ou as crianzas tamén minten. Cando pon cacao, por exemplo, non se pode dar colacao, por exemplo. Cando pon yogur, non se pode dar un yogur azucarado de sabores. Por dar nada, uns exempliños para que tan maravilloso e nutricional son estes menús. A parte xa de fora do tema de frío, tempada, etc. Se é a tempada das fresas, se dar fresas, moi ben, pero hai moito máis, non? Por outro lado, non quero entrar na polémica de Xunta e Concello. Non vou entrar aí. Simplemente vou dicir que se a xestión é a máis valorada por concellos veciños, incluso como se di, pareceme moi ben, pero nos estamos aquí porque é posible volver a mellorala, é dicir, non está tan mellorada. Despois, non me gusta nada que directamente se fale dunha xestión impecable. Non me gusta nada que se fale dos colexios concertados, porque estamos falando dos colexios públicos do Concello de Ferrol, non dos colexios concertados. É moi ben falar cunha empresa e cos directores dos colexios concertados, pero volvo a dicir, aquí temos as familias para dar esa resposta. E, por último, eu simplemente pido que se escoite. E se ese seguimento se fai como se di, evidentemente creo que non teríamos hoxe esta moción enriba da mesa. Nada, é que non vou dicir nada máis. Gracias. Moitas grazas. Señora López. No, señora do Pico, perdón. Señor Rey, unha cuestión. A ver, eu creo que en algún momento vamos ter que aclarar como se debaten as mocións. Digo, porque hai mocións que se debaten dunha maneira, hai outras que se debaten de outra. Sí, no último pleno comprobamos como houbo 2 turnos e que parece lóxico que sexa así. O lóxico sería...
Ben, en calquera caso, eso non é o problema, pero cando menos manteñamos os 2 turnos e despois o peche se considera. Pois, no, fale, bueno, que queiran. Casi mellor que sí, que fale a señora López, porque tiña que ir vostede antes da señora Purriños, pero, como é a primeira moción, señora López. Vale, moitas gracias, señor alcalde. Señora Cons, come vostede no centro? No centro onde que vostede é seguidora, como fai o seguimento? Vai comer ali, se queda un cuartiño de hora para ver que o que chega ou demais? O de autocrítica, cada un cero, non? Autocrítica cero. Que me está dicindo? Que para non ir a Guatepeor nos temos que quedar en Guatemalo? Do que fai a Xunta fala moi ben, fala moi ben. Por certo, do seu partido, do Partido Popular, o que está dicindo é non comamos no Xunta, no servicio da Xunta, non, porque é malísimo. É malísimo, por qué? Porque non dá almorzos, porque non pode quedar no... non poden ir moi poucos nenos, teñen que ir moitos. Moi ben, moitas grazas polo que está facendo o Partido Popular na Xunta. Sí, moi ben, moi ben. E me pregunto eu, a conciliación é fundamental nisto. Entón, esas familias que non poden levar os nenos porque non queren ir ao comedor, que fan? Como concilian? Porque iso é unha problemática que está correndo neste momento. Parecemos constar que xa están en contratación. Vostedes dixeron que iban a traelo antes para a comisión, para que poidamos debatilo, o Consello Municipal, Escolar. Bueno, eu confiaba en que se trouxeran. Trouxen aquí que está publicado unhas fotos sobre os xantares, sí, que está publicado na web do Concello, unha fotiño sobre unha fabada, bastante escasa, a fabada, non hai carne, vexo un poquinho de fabas, está aquí. Logo temos San Pedro, tamén chamado San Martiño e Galo, o xantare do día 10 de xaneiro, o San Pedro, San Martiño ou Galo, de tempada é marzo, abril, maio, xuño, polo tanto adiantouse 3 meses. Temos aquí unha fideuá de polo, que tamén é escasito, todo fideuá, poquito pollito. Vaya rematando. Sí. Logo, filete ruso en salsa castellana, con patatas cocidas. Salsa, nada. Nada. E filete ruso, non sei, parece unha hamburguesa aí machacada con agujeritos destos comprados non sei en donde, pero mellor non sabelo. Filete ruso, pouco, parece hamburguesa. E logo aquí outra pasta de codiños. No dicionario de alimentación e restauración, porque busquei, non me soaba, eso que son codiños, pensaba que sería o típico codillo, non? Pois non, é pasta coa forma de tiburón, sí, esos son codiños. Non o sei, é novo. No dicionario de alimentación e restauración non aparece esa terminoloxía, pero é pasta con allo e perexil, nada máis. Bueno, eu sigo dicindo que se vostede estaba preocupada porque, claro, que non hai empresas interesadas en coller o servicio en Ferrol. Bueno, pois a mellor, se os precios non estiveran a mínima, se non estiveran tan abaixo, tan a baixa, está claro que seguro que hai empresas do Concello de Ferrol interesadas en coller o servicio de comedores. Estou segurísima. E tamén se pode facer... Sí, disculpe, sí. É que foi moito tamén o que dixo a concelleira, entón era por respostarlle. No, dixo menos tempo, Bueno, claro, porque teño menos tempo, sí. Pero remato, sí, de verdade. Iso, que estou segura de que unha empresa estaría interesada e tamén se tivera puntuación que tivera aquí a súa sede. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Ahora sí, señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. A ver, eu penso que aquí deberíamos todos de remar na mesma dirección, non ir uns en contra doutros. Non é cuestión de porse medallas, é cuestión de que os rapaces coman ben, de que o servicio escolar de comedor municipal funcione. A min gustaríame que os rapaces saíran contentos, que os menús foran estupendos. Eu reclamei moitas veces en comisión a posibilidade de que alguén do Concello, algunha concelleira, algún concelleiro,
poidéramos ir, por sorpresa, a ver como comen os rapaces. Non me parece que sexa unha cuestión tan terrible. Nunha xornada de portas abertas xa sabemos o que pasa. Preparan o mellor o que poden, e aínda así sei que non foi gran cousa. Intentar mellorar, intentar aportar todos solucións constructivas, buscando o que vaya mellor. Se hai que facer autocrítica, facémola todos, porque isto funciona mal, hai moito tempo, e temos que ter non sei, espírito de mellora. Dende logo, a política do medo, a política de que se a Xunta dá os servicios vai todo mal, perdemos os almorzos, eso non é así. Podemos arranxar que a Xunta dea o xantar e nós podemos artellar os almorzos. Non sei, se poden buscar moitas cousas. Non hai que asustar a xente con cousas de que vai ir todo mal, isto é terrible. Non, non. As cousas se poden solucionar falando, dende a sensatez e dende o sentido común e dende as ganas de solucionalo. E nada máis, escoitando aos pais e aos rapaces que son os que máis saben desto de primeira man. Moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Ten a palabra agora a concelleira de Educación e Universidade. Ben, por suposto, señora do Pico, doulle toda a razón. Todos temos que remar ao mesmo lado e o primeiro que queremos, e xa dixen que a prioridade é o pliego. O pliego está así porque o deixaron vos. Desde o ano 17 non hai pliego. Nós, en 9 meses, imos sacalo. E para o próximo curso sí que estará. Tamén quero decir que as direccións dos centros son os máximos representantes, tanto no centro como no Consello Escolar. E o presidente no Consello Escolar están pais, nais, profesores, en primaria e infantil non hai nenos. Polo tanto, esos pais no Consello Escolar teñen que dar as queixas ás direccións, e as direccións darán as queixas á responsable do comedor, ou á concelleira, ou a quen queiran. Pero son os directores os máximos responsables que teñen que, os representantes que teñen que levar as queixas, vale? Os directores quixeron facer un escrito que meteron en rexistro, e vou só a abrevialo, porque non podo lelo todo, vale? A xestión, claro, se non me paso do tempo, a xestión indirecta do servicio por parte do Concello de Ferrol garante que a xestión ao longo destes anos e a proximidade do Goberno Municipal facilita a organización e solución de problemas que poidan xurdir. Centros con pouco alumnado teñen asegurado o servizo de comedor. Non existe un límite no número de alumnado usuario. O uso de servicio non ven determinado por renda per cápita familiar, favorecendo o acceso de todo o alumnado. Parte do custo do servicio é sufragado polo Concello. A empresa adxudicataria pon a disposición dos centros educativos, contemplando no prego de condicións unha persoa coordinadora con formación en materia educativa que coordina o monitorado e os menús coa supervisión do Concello. Isto é todo o que din os directores, os máximos responsables dos centros educativos. Creo, señora López, que empregar os nenos para inventar unha polémica política paréceme fora de lugar. Xa que penso que xogar co máis importante que temos na nosa cidade son os nenos, sen respetar os seus dereitos. Non creo que a mentira lle leve a ningures, insinuando que existe maltrato por parte dos monitores, que a comida se serve crúa, que hai pouca froita e leite, etc. Sinceramente, señora López, en política non todo vale, e vostedes cruzáchedes todas as liñas vermellas. Podes ver o escrito dos directores que os acabo de leer. Gustaríame, vou levar ao Consello Municipal unha reportaxe fotográfica de como están os comedores escolares. Unha mentira, os nenos non comen en bandeixas, os centros escolares están perfectamente adecuados co seu mobiliario para o comedor. Referente ao monitorado que deixaron as FEAMPAs, que os tiveron que subrogar as empresas Erunión e Villasenín. Por suposto que estas empresas están impartindo monitorado diferentes formacións, e os novos ingresos que hai teñen a obriga de ter un nivel de experiencia mínimo, ciclos de FP ou mesmo título de magisterio, pero de todas formas penso que ademais de facer mala praxe teñen un gran descoñecemento dos comedores. Eu sí que me quedo no comedor, algo que estou moito tempo cos rapaces ali e coa monitora, algo que me causa unha gran tristeza, sobre todo por todo o traballo que fan detrás os meus compañeiros os directores. Moitas grazas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Para o turno de peche ten a palabra a señora López. Perdón, moitas grazas. Bueno, o que queda moi claro é que, primeiro, non estou utilizando as crianzas
para nada, nin é ningunha liña vermella. Só estou traendo a este pleno unhas queixas dunhas familias, ¿sí? Non é nada que eu quera levar aos rapaces ni nada, non. Traio unhas demandas dunhas familias. Por certo, o escrito que as direccións presentaron aquí o mércores pasado, que cando estiveron aquí, que nos cruzamos polos corredores, sí, en nada ou pouco ten que ver coas peticións que solicitan as familias, porque as familias non falan de que se cambie a xestión ou non. Se está solicitando que haxa melloras nun servicio de comedor. Nun servicio de comedor. Tampouco en ningún momento, pola miña parte, nin nesta moción aparece nada reflectido ás monitoras. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Imos entón a votar a moción. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pois pasamos agora á seguinte moción. Hai tamén unha solicitude de palabra. Un membro da Secretaría Comarcal da CIGA. Sin nombre. Bueno, boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, dar as gracias ao BNG por facer presentar esta moción. Obviamente, en segundo lugar, a toda a corporación por permitirnos un par de minutos de intervir en este pleno para defender esta moción. Quero pedir disculpas ao público porque estou seguro que non é culpa miña que lle este dando as costas, alguén me puxo aquí. E estou seguro que o público aprobaría esta moción, porque veño de escoitar que veñen aquí a defender un dereito. Un dereito que é o que vimos a nós aquí a expoñer, non veño aquí a ler a moción, porque estou segurísimo que todas e todos vos xa leichedes. Pero quero decir que se veño a pedirvos o voto a favor desta moción é porque ademais estou seguro que é prácticamente imposible decir que non. Decir que non porque o que vimos a tratar con esta moción, o que pretendemos con esta moción, é que se solucione un mal que estamos a padecer no noso país, no Estado español, pero no noso país moi en concreto, e en esta comarca tamén, que é a pobreza laboral. A pobreza laboral que se está institucionalizando e que avanza a pasos agigantados. Que quere decir a pobreza laboral? Bueno, hoxe en día, traballar, ter un traballo, xa non é acceder ou poder disfrutar dunha vida máis ou menos digna. Hoxe en día, ter un traballo significa para moitas familias e para moitos sectores pois non acadar, chegar a fin de mes, non poder facer as contas para chegar a fin de mes, para poder afrontar aqueles gastos básicos de vivenda, enerxía, alimentación básica, etc. E, obviamente, isto está a pasar e está a dar, sobre todo, naqueles colectivos que históricamente veñen a ser e veñen sendo os máis desfavorecidos. As mulleres, a mocedade e, moi en particular, e algo que se está vendo medrar a pasos agigantados, valga a redundancia, nas familias monoparentais que, na súa gran maioría, nun gran tanto por cento, están, digamos, baixo a tutela das mulleres. Isto é unha realidade irrefutable. E a pobreza laboral, veredes que non metemos datos na propia moción, porque esta realidade é palpable na sociedade e nós, un sindicato ao cal chegan traballadores e traballadoras polas portas todos os días, pois o estamos constatando de unha maneira moi palpable. E a pobreza laboral ven dada por dous factores clarísimos. Un deles, que é a precariedade, que é onde nós temos que traballar e traballamos máis arreo, que é combatir a precariedade desde a parte sindical, e outra é o incremento da carestía de vida. Son os dos grandes factores e iso está se vendo que a perda de salarios, a perda de poder adquisitivo non vai acompañada, todo o contrario, hai un gran desleixo con o que é o incremento da carestía de vida. E iso é unha realidade. Aquí sí que vou aproveitar para dar un dato para que vexamos como está e que isto non é unha casualidade. Hoxe en día, aquí no noso país, en Galiza, o peso dos salarios con respecto ao Produto Interior Bruto pasou do ano 21,
que estaba no 45,5%, ao ano 23 o 43,3%. Todos os economistas veñen a manifestar, isto está nas hemerotecas mesmo, todos os economistas nos informes últimos do ano pasado, que isto debía estar ao revés, como mínimo entre un 65 e 70% os datos ao revés. Bueno, pois esta é a realidade, non? E vos preguntaredes por que sentido ten que presentemos isto nos concellos? Bueno, ten todo o sentido do mundo. Primeiro, porque os concellos, obviamente, sodes a primeira institución donde chegan os veciños, a institución máis cercana aos veciños, e obviamente sodes coñecedores desta realidade, ou deberades ser coñecedores desta realidade, non só porque tedes a xente que chega por cuestións de asuntos sociais, sino porque tamén tedes contacto con ONGs e certas distintas organizacións que están, ademais fan informes con todo isto que os vou a decir. Pero non só por iso, sino porque as administracións, e iso é polo que eu decía que isto ademais está institucionalizando, as administracións por activa ou por pasiva sodes e son grandes partícipes desta situación. Basta falar ou basta decir o que está pasando nos Sergas, pero tamén, como grandes contratistas que sodes, as administracións, que son as administracións, o que se non se fiscaliza, e non se fiscaliza, esa é a realidade, estamos a palpar que as contratas levan consigo a subcontratación da subcontratación da subcontratación da subcontratación. E é obvio pensar e decir e afirmar, porque podemos afirmar que iso vai a conta do lombo dos traballadores e traballadoras, de quitar dereitos aos traballadores e traballadoras. Pero é máis, a privatización de certos servicios, un dos servicios máis precarios que hai hoxe en día en todos os concellos e nas administracións é o servicio de axuda no fogar. Outra vez estamos falando dun servicio tremendamente masificado por mulleres, feminizado, e onde a precariedade avanza e está instaurada a pasos gigantados. Decía antes que, obviamente, combatir a precariedade é a nosa labor, e de aí esta moción que eu, insisto, se defende por si sola. E que trae esta moción? Bueno, obviamente, partir da necesidade da derogación das distintas reformas laborais. En primeiro lugar, dado 2012, co goberno de Mariano Rajoy, que foi un verdadeiro desastre para a clase traballadora. O que fixo foi realmente poñer nas mans dos empresarios. Xa o despido era moi fácil, senón abrir o grifo ao despido absolutamente libre e a unhas condicións de despido absolutamente leoninas. Por poñer un exemplo, quitando ou abolindo a causalidade dos despidos, abaratando os despidos ou tamén permitindo, legislando para que as administracións non tuveran ningún poder con o tema de os despidos, para poder nin os ERTES, nin os despidos. Bueno, eso é unha realidade. É tal a realidade que xa, hoxe en día, Estrasburgo acaba de quitar unha resolución dicindo que a barbaridade que está a pasar con os despidos no Estado español hai que darlle unha solución. Pero, ademais, que dice textualmente que é o Estado da Unión Europea onde o despido é máis fácil, é prácticamente a grifo aberto. E, obviamente, é necesario un cambio radical na reforma de fai 2 anos, na 2021, do goberno do PSOE con Podemos. É obrigado a esa reforma a darlle unha volta radical a eso. Por qué? Bueno, pois porque non vamos a meternos nas intencións, pero o que sí trouxe consigo esa reforma é unha gran flexibilidade laboral. Obviamente, e é certo, permite a piratería absoluta dentro do empresariado, aí estamos a ver, porque xa son noticias da propia Voz de Galicia, como o empresariado, a raíz desta reforma, o que fai é aproveitarse dos contratos en formación para despedir sin ningún tipo de indemnización, etc. Quer dizer, hai unha perversión absoluta, como o aproveitamento dos fixos discontinuos facendo trampas al solitario, como se suele decir. Bueno, pois recuperar, botar abaixo esas reformas e recuperar cuestións como que as administracións teñan o poder para actuar nos ERTES, para decir sí ou non a un ERTE, pois son cuestións vitais para a clase traballadora. Por tanto, estamos falando deso, de restituir dereitos, pero tamén legislar de cara a un futuro. E é obvio,
non valen os discursos, xa non valen os discursos. É necesario que os distintos gobernos, tanto o goberno do Estado como o goberno galego, poñan en marcha cambios legislativos para o reparto do traballo. O mundo laboral cambia, as tecnoloxías cambian, e a productividade incrementase a pasos gigantados, e en cambio que estamos a deixar un exército de traballadores e traballadoras tirados na cuneta, que obviamente eu isto un paréntesis, porque tamén unha reflexión personal. Fai anos decíamos que o capital necesitaba exércitos de desempregados e desempregadas. Eso falla porque, ao final, todo o mundo se deron conta de que os exércitos, grandes exércitos de desempregados e desempregadas iban a facer unha gran convulsión social. Pois agora, o que ten o gran capital e o que se está facilitando o gran capital son os exércitos de precariedade. Claro, a precariedade é moito máis fácil de manexar, porque un traballador ou unha traballadora viven eso, máis vale ter algo que non ter nada. Bueno, pois o reparto de traballo xa non o inventamos nós. Eu sempre poño o mesmo exemplo. E ademais, para os que son católicos, romanos e apostólicos, hai un libro moi bello da OAC, todos sabemos e todas sabemos o que é OAC, que se titula así, e é un libro dos anos 80. Traballar menos para traballar todos. E ese é o camiño, por tanto, legislar en ese sentido é obligatorio e é unha das cuestións que estamos a demandar. Como demandamos en esa moción un plan galego de recuperación económica que ten que pasar necesariamente por unha reindustrialización do país. Non vou a descubrir aquí nada se digo que os empregos na industria están caendo a un ritmo de entre un 1,5 e un 2% nos últimos anos. Pero non digo nada, nin invento nada, porque está nos medios de comunicación, por certo, moi latente estes días, de que o emprego digno, máis ou menos digno, o emprego de calidade está na industria. Con isto non quero dicir que non teñamos que ter servicios, todo o contrario, e que hai que loitar porque nos servicios exista un emprego digno. Pero o tedes, os exemplos están, manifestación en Canarias fai 2 días, que as sociedades ou os aqueles povos que viven uni exclusivamente do turismo e dos servicios, as condicións dos traballadores e, por tanto, da poboación en xeral son tremendamente penosas. Rematar aquí, pedindo que digades sí a esta moción. É moi importante que os concellos avalen esta moción. É moi importante porque esta moción, que chega co aval tanto ao goberno galego como ao goberno central, co aval dos concellos, é un aval, xa digo, tremendamente importante porque, como decía antes, sodes os que manexades realmente esos datos da pobreza laboral. Moitas gracias. Moitas grazas. Para a defensa da moción, ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Rei. En primeiro lugar, agradecer a Manel a súa presenza neste pleno municipal, unha vez máis, a súa intervención, e agradecer a CIGA estar hoxe novamente aquí e o seu compromiso co futuro da cidade e co futuro deste país, neste caso a través dunha campaña de traballo digno e de stop á precariedade que creo que da cal creo que todos e todas somos conscientes. Dentro desa campaña estamos ou están a desenvolver estas mocións levándoos aos plenos municipais para que cando menos sexamos conscientes de que hai unha realidade que cada vez é máis palpable. Falaba Manel de que a día de hoxe cada vez temos máis traballadores pobres, traballadores que son incapaces de chegar a fin de mes cun salario cada vez máis precario. A día de hoxe cada vez hai máis privilexios. As persoas, a media das persoas que forman parte do colectivo de persoas con maiores ingresos percibe 100 veces máis os ingresos que percibe calquera persoa que está inserida no grupo de persoas con menos ingresos. E isto nun sector ou nun ámbito laboral que cada vez se orienta máis cara ao sector servizos, que ocupa xa o 72% dos empregos no noso país, incrementando ademais a temporalidade da cal son as mulleres as que están a sufrir máis estas condicións. O 30% dos contratos temporais das mulleres non é comparable ao 18% que están a sufrir os homes. Todo isto
nun contexto no que a desindustrialización de cidades e de comarcas como a nosa cada vez se fai máis patente. Esta moción orienta os seus obxectivos de dous ámbitos. Por unha parte, desde o punto de vista normativo, poñendo sobre a mesa as graves consecuencias dunha reforma laboral do Partido Popular que a día de hoxe segue vixente, que abaratou o despido, que puxo por riba os convenios das empresas, os convenios colectivos, que puxo por riba os convenios estatais, os convenios que puidamos asinar no ámbito galego, que precarizou as condicións laborais e que no fondo lle entregou ás grandes empresas a xestión dun mercado laboral que decidiron orientar hacia a súa precarización. Pero faino tamén tendo en conta que o modelo económico que levamos sufrindo ao longo dos últimos anos e que parece que é un modelo que é incuestionable, vai sendo hora de que empecemos a asumir a necesidade da súa reforma. Creo que esta moción e a intención que se vislumbra dela coa perspectiva de resolver os problemas que nos veñen no futuro, tanto desde o punto de vista da incorporación de novas tecnoloxías á economía, como de abordar problemas como o cambio climático, é evidente que non poden pasar por unha precarización das condicións laborais dos traballadores e que isto non pode ter como consecuencia final o incremento da pobreza e a desigualdade entre as persoas e a desigualdade entre os territorios. E se hai unha reforma laboral boa, a mellor, que podíamos aplicar é o desenvolvemento industrial dunha cidade e dun país como o noso. E non será porque non temos os recursos, non será porque non temos a capacidade e non será porque non temos o coñecemento. Porque se de algo sabemos e se de algo podemos tirar para poder atallar os problemas que temos a día de hoxe na nosa sociedade é de todo iso. E en Ferrol, nunha cidade como a nosa, tendo a experiencia que temos respecto do que ten acontecido no pasado, parece que un atentado á propia sociedade asumir que asteleiros como os que temos diante dos nosos ollos e que podemos ver todos os días sigan paralizados, sigan sin poder funcionar, mentras a poboación cada vez está máis envellecida, os nosos mozos e mozas teñen que emigrar e aqueles que teñen a sorte de ter traballo, cada vez o teñen nunhas condicións laborais máis precarias. Se esta moción, cando menos, serve para que os que hoxe estamos aquí, cando menos, sexamos conscientes de que esta realidade vai sendo hora de que lle poñamos freo e adoptemos as decisións que permitan atallala, pois algo xa temos avanzado, polo menos en ese aspecto. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Rivas. Por parte do Grupo de Ferrol en Común, ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, dar un afectuoso saúdo tanto a Manel como a Galdo, que en representación da CIGA traen esta moción que veñen de levar aos concellos da contorna, compañeiros de loita xuntos pero non revoltos, onde hai moitos anos. Creo que é de agradecer que problemáticas da clase traballadora sexan traídas a debate a un pleno municipal, porque non sempre este debate é prioritario para moitos grupos. En segundo lugar, no sustancial da moción temos case que un 90% de coincidencia de análise e solucións que se propoñen do que se ven en denominar a precariedade laboral, os traballadores empobrecidos ou como se queira denominar. Creemos que os acordos, agás un punto que por eso imos pedir a votación por puntos, son de aprobación razoable para mellorar as condicións materiais da clase traballadora e a maiores creo que, ademais, por incidir na nosa visión política, creo que compre tamén incidir en que por moito que teñamos un marco laboral estable, progresista, que se preocupe en poñer as persoas no centro e que os nosos mozos lles dea unha oportunidade, se non se toman outra serie de medidas complementarias como o control do prezo dos alimentos, políticas valentes como a intervención pública de empresas estratégicas en materia de enerxía ou facilitar o acceso á vivenda, pois os prezos seguirán crecendo a un ritmo moito máis progresivo que os salarios, estaremos na mesma situación.
Nos creemos que é necesario, dende logo, ese plan galego de recuperación. A industria ten que ocupar un papel crucial. Dende o ano 2008 ao ano 2022 perdéronse 40.000 postos de traballo, ni máis ni menos, neste país, vencellados á industria, coa perda de grandes empresas, como todos sabemos, tipo Alcoa e outras. Creemos que o sector servizos, aínda que importante, non pode ser a pedra angular do traballo, porque por cada posto da industria se xeran 2,5 postos de traballo noutros sectores. En canto a análise que se fai dos ERTES, da reforma laboral, etc., creo que os ERTES, ainda que un instrumento mellorable, dende logo, en tempos de pandemia serviron para manter moitísimos postos de traballo. Temos, ademais, o control dunha Dirección Xeral de Inspección a cargo do Ministerio, que creemos que fixo unha labor de fiscalización, que, como digo, pode ser mellorable, pero creo que foi un instrumento acaído para evitar o desemprego e un paro estrutural que sen esa ferramenta sería moito maior. Dende logo, a reforma do 2021, que vai vencellada tamén a mellora do salario mínimo ou a intentar minorar a fenda salarial entre homes e mulleres, etc., se ven é mellorable, creemos que foi un instrumento que tamén serviu para que esteamos falando de cifras de máxima ocupación neste momento, con salarios, dende logo, moi mellorables a través dos convenios laborais que, por desgraza, como se di aquí, ese decreto non foi aprobado para a súa mellora, pero que a reforma, baixo o noso punto de vista, non debe quedar aí. Debemos avanzar cara a un novo estatuto dos traballadores, un novo marco global das relacións laborais, que, dende logo, malia a oposición dos sectores que defenden as grandes multinacionais, pois creo que vai ser o camiño que se debe seguir. En canto ao resto de medidas, dende logo, a xornada laboral de 35 horas, a reducción para 4 días, 32 horas a semana, é algo que está máis que avalado por todo tipo de organizacións internacionais. Creo que xa hai moitos países que van nese camiño e creo que favorece non só a conciliación, senón tamén a productividade. Creo que é algo que xa está máis que constatado e evaluado. Polo tanto, incidir que esta moción creo que fai unha análise correcta do que veu pasando neste país en relación ao deterioro do mundo do traballo polo desmantelamento dos grandes sectores industriais, e por a nosa banda, pediríamos a votación por puntos, porque o único con o que discrepamos, como xa supoño que saberían antes da presentación, en ese punto número 2, porque creemos que a reforma do 21, en xeral, con matices, foi positiva para a clase traballadora. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Matos Calona. Moitas grazas, señor Tenente Alcalde, e moi boas tardes a todos e todas. E creo que ben acaído, falar xustamente destes temas despois dun pleno no que se falaron, creo que, inda que moi lixeiriño de contido, e non me vou a cansar de decilo ao longo destes 4 anos, porque lembro cando decían que os plenos viñan lixeiriños de contido, pois este pleno ben lixeiriño de contido, non? Pero se falaron cousas importantes neste pleno, como este asunto que se tratou hai un intre da necesidade de reforzar os servizos públicos que estamos a prestar por parte do Concello de Ferrol, que a min, alén de que se poda mellorar o servizo de comedores, me gustaría saber cales son os plans deste Concello, pois tamén para favorecer a incorporación de nenos e nenas aos coles públicos, porque eu o que sí que vexo é que cada día máis temos menos alumnos neses coles públicos e máis alumnos noutros coles, non? Polo tanto, creo que agora compre falar de traballo. É certo que, tal e como decían os voceiros, hai un intre, pois há unha situación preocupante en relación co traballo. Eu creo que o traballo serve para dignificar a vida, creo que é un obxectivo vital de todos os traballadores e traballadoras, e creo que é certo que temos que, como institución, pronunciarnos arredor destes asuntos. Pero tamén na liña na que acaba de falar o voceiro de Ferrol en Común, a mí me gustaría poder votar esta moción por puntos, porque indubidablemente creo que hai que ter en conta
a situación que vivimos hoxe, non? Despois de xa moitos anos falando de cuestións que, felizmente, non, aínda que queda moito traballo por facer, pois se produciron nestes últimos tempos, non? A máis importante, ou dende o meu punto de vista, unha das máis importantes nos últimos decenios, nunha gran medida, a incorporación da muller ao traballo, non? Que creo que é fundamental para que unha sociedade se poda desenvolver dende un punto de vista de igualdade, non? E despois, decir que, bueno, que eu efectivamente creo que houbo moitas mermas laborais naquela reforma que fixo o Partido Popular no seu momento, consecuencia da crise económica. Creo que algo que quedou patente pois nestes últimos anos é que se pode facer fronte a unha crisis de outro estilo, como a crise que xerou a pandemia ou mesmo agora despois da guerra de Ucrania, pois de outro xeito, non? Creo que pensando xustamente en políticas sociais e, polo tanto, tampouco vou a compartir que esa reforma laboral do ano 21 fora negativa para o noso país, non? Eu creo que superamos por primeira vez os 21 millóns de afiliados á Seguridade Social. España crece ou medra 5 veces máis que a Eurozona e crea 4 de cada 10 novos postos de traballo en Europa, non? Eu creo que eso hai que telo en conta. Cuestións importantísimas tamén. O goberno de España subiu un 54% o salario mínimo interprofesional de 736 euros a 1.134. E despois, outra cuestión importante, fundamental para a vida laboral, que é como van a disfrutar pois, das súas pensións aquelas persoas que están xubiladas. Bueno, pois xa saben que agora mesmo hai 25.000 millóns de euros previstos ao final desta legislatura, non? Polo tanto, creo que sí, é unha problemática na que nos temos que pronunciar. Dende logo, nós compartimos en boa parte a filosofía da moción, pero é evidente que non podemos compartir absolutamente todo o que se di nela, non? En todo caso, eu sí que creo que Galicia ten unha situación moi diferente. Aquí se falou, o propio Consello Económico e Social, o dixo o voceiro de Ferrol en Común, recoñecía que nos últimos anos se perderán 40.000 empregos na industria. Pero aí tamén teño que decir que tampouco vale aquí distancia. Eu creo que tivemos moitas ocasións de debatir nesta cidade hai case máis de 5 ou 6 anos como podía medrar a industria. Eu creo que fixemos unha aposta, eu mesmo tiven que, no nome da cidade de Ferrol, apostar por algunhas iniciativas e creo que agora estamos a ver como esas iniciativas dan o seu froito, non? Creo que non se pode estar en todas as ocasións en misa repicando. Creo que efectivamente temos unha oportunidade histórica que nos ofrece pois esta nova aposta pola enerxía verde ou polo desenvolvemento industrial da eólica mariña, e creo que en moitas ocasións hai unha certa equidistancia e non se pode dicir pola mañá unha cousa e pola tarde outra. Polo tanto, eu, se me permite, compartindo a filosofía da moción de que é importante que os traballadores e traballadoras podan dispor de un salario digno, sí que me gustaría poder votar por puntos, ou ao noso grupo lle gustaría poder votar por puntos, para de algún xeito poder matizar o que aparece recollido nesta moción. Pola miña parte, máis nada, e moitas grazas. Moitas gracias, señor Mato. Polo grupo de goberno ten a palabra a portavoz, señora Piltain. Moitas gracias, tenente de alcalde. Boas tardes a todos e a todas, compañeiros de corporación, público que está hoxe no salón de plenos e o que están a vernos dende a casa. Creo que podo afirmar que neste Concello todos os membros da corporación municipal, sexamos do partido político que sexamos, traballamos todos os días pola consecución dun traballo máis digno, máis igualitario, máis inclusivo e máis duradeiro. É un feito indiscutible tamén que dende o goberno galego se traballa incansablemente dende fai moitos anos para conseguir este mismo fin, para impulsar a nosa comunidade autónoma a un modelo económico baseado no emprego digno, inclusivo, igualitario e solidario. Deste modo, no ano 2024, Galicia seguirá apostando por este ecosistema, cun orzamento que experimenta un incremento dun 3%, 1,5 millón de euros máis respecto ao ano anterior. Nestes momentos hai moitos programas en marcha, como, por exemplo, Espróxima, centrado na creación e consolidación de emprego, a PROL Economía Social, que fomenta a incorporación de persoas desempregadas invertindo 5 millóns na creación de emprego,
o programa S-Factory, o programa S-Transforma, o bono Consolida a Economía Social. Estáse a promocionar o emprego inclusivo para unha Galicia na que todos e todas quepamos e cunha formación dual para as persoas con discapacidade intelectual e problemas de saúde mental. É dicir, son moitísimos os programas e as iniciativas que dende o Goberno galego se están a impulsar para conseguir o que todos queremos, unha Galicia próspera, igualitaria, con conciencia social e cuns datos de paro cada vez máis baixos. Estáse a conseguir. Falando da mocidade, son moitos os programas que desenrolamos estes últimos anos para axudar a nosa mocidade, como o programa Investigo, que é destinado especificamente a nosa mocidade e que no ano 2024 a Xunta de Galicia asumiu como propio. Tamén contamos con programas como o programa Talento 30. Apóiase tamén dende a Xunta de Galicia dunha maneira moi especial aos autónomos, contribuindo así á creación de emprego, con programas como o Impacto Autónomo, Bono Autónomo ou Programa Nova Oportunidade. Porque recordemos que a nosa mocidade é o noso futuro e os nosos autónomos son uns dos grandes xeradores de emprego da nosa comunidade autónoma. Trabállase sen descanso, con plans como o Plan Corresponsables, o Plan de Axudas. E todo isto que lles digo está corroborado por datos. Voulles dar os datos dos últimos 14 anos. Hai moitos menos parados. En abril do ano 2009 había 210.662 parados. En febreiro do 2024, 80.000 parados menos, 130.583. Hai máis afiliacións á Seguridade Social. En abril do 2009, 1.029.597 persoas. En febreiro de 2024, 25.500 persoas máis. A taxa de paro é menor e a taxa de ocupación é maior. E isto son datos obxectivos, non son palabras, son feitos. Galicia continúa a ter, ano tras ano, menos paro, máis emprego e de maior calidade e máis activos. Temos máis empregos femininos. Basta ver, hoxe, a cantidade de femias que estamos nesta sala e a cantidade de homes. Máis emprego entre a mocidade, menos parados de longa duración, mellor situación nos fogares, aumentando o número de persoas ocupadas. Estamos no bo camiño. Claro que hai cousas que mellorar, pero estamos no bo camiño. En canto á reducción da xornada laboral, creo que obviamente a todos nos gustaría ter unha xornada laboral de 4 días en lugar de 5, pero trátase dunha cuestión bastante complexa que debe abordarse, consensuarse no diálogo social antes de lanzala aquí nun pleno. Dende o Partido Popular estamos a favor de calquera medida que implique a mellora da calidade da vida dos traballadores e traballadoras. Pero estas decisións tan importantes sobre a xornada de traballo que van a afectar de unha maneira directa ao mercado laboral deben acordarse no marco do diálogo social. Facerse un cálculo real da súa incidencia en custes económicos e coa debida previsión. Faise necesario que prime o compromiso coa calidade no emprego porque de outro modo poderíamos acentuar a precariedade laboral. Temos, por tanto, que votar en contra desta moción e non teño nada máis que añadir. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Piltain. Polo grupo propoñente da moción, ten a palabra, señor Rivas. Grazas. Bueno, a ver, esta moción se podía orientar de diferentes maneiras, pero cando menos creo que hai dous aspectos que son evidentes e os cales se pode ter unha opinión, se pode debatir ou se pode pedir a votación por puntos, que me parece lexítimo e obviamente permitiremos. Eses dous aspectos son a reforma laboral que iniciou o Partido Popular no ano 2012 e a outro aspecto son as políticas de industrialización deste país e desta cidade. O que non se pode facer é coller unha moción que fala sobre estas dúas cuestións e vir aquí a facer un discurso propagandístico sobre non se sabe exactamente que, sobre programas que non teñen nada que ver co que se ven a comentar aquí e decir que se va a votar en contra porque isto hai que consensuarlo, non se sabe exactamente tampouco con quen, porque quen toma as decisións non deixamos de ser os partidos políticos en este pleno municipal, na Xunta de Galiza, un no goberno do Estado. Decía que se pode ter unha visión das cousas cando menos diferente ou diverxente, e por eso digo que non teremos ningún problema porque se faga a votación por puntos, pero creo que cando menos deberíamos
ser conscientes de cal é a realidade desta cidade e deste país despois da aplicación desa reforma laboral do ano 2012 a través dese tránsito no ano 2021 e o que temos diante dos ollos. En 2023 incrementouse un 4% os contratos indefinidos a tempo parcial. Desapareceron os contratos temporais, pero apareceron os fixos discontinuos que levaban consigo contratos a tempo parcial. A maioría desta temporalidade está asociada ás mulleres e, ademais, a precariedade destes contratos cada vez é maior. Creo que recuperar os 45 anos por despidos improcedentes, recuperar a posibilidade de que se poidan desenvolver convenios colectivos que asinamos ou que poidamos desenvolver no noso país sin que prevalezan os convenios que desenvolven as empresas e podamos adoptar mellores condicións laborais para os traballadores e as traballadoras, incluso recuperando os salarios de tramitación en caso de despidos improcedentes, creo que tampouco son matices, son elementos básicos das condicións laborais en que os traballadores e as traballadoras desenvolven o seu traballo. E se ese contexto se dá, ademais, nun contexto de inflación cada vez maior, cos custes de vida cada vez máis elevados, despois pasar unha crise financiera, unha crise sanitaria convertida en crise económica, e non tomamos ninguna medida para que isto se poida paliar, pois a reforma laboral da cal eu o que non acabo de entender porque vostedes se queren facer responsables de algo que a súa orixe é do Partido Popular e, como ven, non ten ningunha intención nin de reflexionar, nin de pararse a pensar que o que fixo nese ano 2012, creo que os demais sí que deberíamos empezar a pensar que o camiño que en 2012 se iniciou é un camiño errado e que nos está levando a unha situación límite. E en calquera caso, e remato coa idea que creo que, cando menos para nós, é fundamental e máis interesante para esta cidade e para este país. A mellor reforma laboral que poidemos acometer no noso país é desenvolver unha política de industrialización e de poñer a funcionar os sectores que a día de hoxe xa temos e que, ademais, contamos coas infraestructuras e co personal para poder facelo. Tomemos as decisións para que isto aconteza e deixemos de facer unha especie de negacionismo, como parece que asume o Partido Popular como política única, dando argumentos e razonamentos que deben ser unha especie de eslogan que repiten como se fora un mantra e que creo que a día de hoxe xa ninguén se cree. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Rivas. Ferrol en Común polo Grupo Socialista. Señor Mato, ten vostede a palabra. Grazas, señor Teniente Alcalde. Bueno, pois eu simplemente lembrarlle ao Partido Popular que é certo, eses datos son moi bons, pero a pregunta que creo que compre facer é que fixa a Xunta de Galicia, que ten competencias en materia de industria, precisamente para evitar que nesta última década, como decía, o Consello Económico e Social, por certo, dirixido nese momento por Agustín Hernández, ninguén sospeitoso de ser, digamos, un afiliado dun partido de esquerdas, decía que nos últimos 15 anos se perderán 40.000 empregos en materia de industria. Eso estamos a sufrir tamén aquí. Non abordar os problemas é o que ten. Eu coincido. A industria é un sector básico, fundamental en Galicia, que aquí en Ferrol, concretamente, sí que é algo evidente que é o que nos permite incluso por primeira vez en moitos anos medrar en poboación. Eu o que creo é que os partidos que estamos afeitos a gobernar en institucións temos que ser claros a hora de plantexar as nosas políticas, non? Eu creo que facer unha política industrial é apostar polos sectores productivos, como ben se decía, que xa existen ou que están a nacer. A min o que non me acaba de encaixar é que despois poñamos tantas trabas para que algúns tipos de sectores productivos que están xurdindo en relación con novas industrias, incluso industrias de transformación do sector primario tan importantes como hai en Galicia, pois non podan sair adiante, ou, por exemplo, que nos teñamos negado durante moitos anos a que os hosteleiros que lamentablemente non teñen carga de traballo no sector civil podan abordar a súa transformación como están a facer. Porque, senón, preguntémoslle aos traballadores e traballadoras que están agora mesmo a traballar nos hosteleiros de Navantia, tanto en Ferrol como en Fene. Eu creo
que gobernar en política é fundamental. O desenvolvemento eólico en Galicia se produxo con un goberno bipartito noutro momento. E creo que compre agora facer unha reflexión profunda, tendo a aspiración de gobernar como temos todos, creo, os grupos políticos que estamos neste país, facer unha reflexión profunda si eso é bon ou malo ou en que condicións hai que facelo. Pero decir que non, porque non, tampouco creo que sexa a mellor maneira de facer política ou de dinamizar a industria. Creo que a esas preguntas todos temos que responder, especialmente quen goberna a Xunta de Galicia, que ten que dar pasos nesta comarca tamén para evitar que se sigan perdendo empregos nos diferentes sectores industriales. Non se pode pasar por riba de como está evoluindo o sector industrial dicindo que, bueno, botándolle a culpa a un terceiro, nin tampouco pechando os ollos en relación coa problemática que temos hoxe en Galicia, que creo que sí que é unha problemática moi específica cando falamos non somente en términos de emprego, sino da calidade da nosa industria ou do futuro da nosa industria. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor Mato. Polo grupo de goberno, señora Piltain, vai tomar a palabra. Pois para pechar, señor Rivas. Nada, únicamente únicamente agradecer de novo a CIG a súa presenza hoxe aquí, a Manel a súa intervención, a Galdo por estar con nós en este debate e aclarar, cando menos, esta idea de que os datos dependen bastante da maneira en que se miren. Porque, e vou a poñer un exemplo que ten que ver coa nosa cidade. A cidade de Ferrol incrementou a súa porcentaxe de paro en máis de 20 puntos entre o ano 2009 e o ano 2013, e desde o ano 2013 até o día de hoxe volveu uno a reducir. O cal non quere decir que en Ferrol se incrementase o traballo e que as condicións laborais fosen mellores. Eso, o único que quere decir é que acompañado cun despoboamento permanente durante un período de tempo de máis de unha década, o paro provocou que a xente que non tiña traballo tivese que emigrar e sair desta cidade. E a día de hoxe, a taxa de actividade dun concello como Ferrol non chega nin ao 50%, algo que é bastante preocupante. Este exemplo, esta metáfora que Ferrol respecto do país debería servirlles, cando menos, para reflexionar que ter unha taxa de paro en función dunhas porcentaxes que hai que mirar no contexto global do mercado laboral ten que ir acompañado de políticas que o que promovan sexa o asentamento da poboación, non só no país, sino no conxunto do país. E que, en calquera caso, a política que desde a Xunta de Galiza se deba desenvolvendo ao longo dos últimos anos non só non está axudando en nada a que poidamos paliar a situación que estamos a vivir, sino que ademais a está a fomentar, a pesar dos lugares comuns en que estamos, parece, todos e todas. Moitas gracias. Moitas grazas. Imos a proceder á votación. Separamos o punto 2, non? Para cada punto. Moi ben. Punto 1, votos a favor. En contra. Queda rexeitada por 13 votos en contra e 11 votos a favor. Punto 2. Votos a favor, en contra, abstencións. Queda rexeitada por 15 votos en contra, 2 abstencións e 3 votos a favor. No, perdón, Sí, 3 a favor, sí. 3 a favor, por eso 13 más, 13 más, ¿qué dices? Sí, ¿no? Sí, está ben, está ben. Sí, 15. Ainda que complexo, pero... Punto 3, votos a favor. En contra. Queda rexeitada por 13 votos en contra e 11 votos a favor. E punto 4, votos a favor.
En contra? Abstencións? Queda aprobada por 13 votos en contra, 6 abstencións Sí. e o resto a favor. Sí, 5, perdón. Pasamos ao seguinte punto, señora secretaria. Nos quedó pendiente a primeira moción, ¿no? Quedó pendiente a primeira Sí, la del Grupo Socialista, Vale. da memoria histórica, non? Sí, a primeira moción que estaba na orde do día, que é o punto 10º, moción do Grupo Municipal Socialista reclamando ao Goberno Municipal a constitución inmediata do Consello Sectorial da Memoria Histórica Democrática para a súa consideración, debate e posterior aprobación polo Pleno do Concello. Para a defensa da proposta ten a palabra a señora Martínez Montero. Sí, grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois, antes de comenzar a defensa desta moción, bueno, pois quería saudar e agradecer a presencia neste pleno a representantes da Asociación de Memoria Histórica Democrática, así como aos dous historiadores que foron os encargados de elaborar a listaxe de 904 persoas que se poden ler nese memorial e que foi esa listaxe completada coas achegas desta asociación, non? E xa, bueno, pois paso a defender, a presentar esta moción que, bueno, pois casualmente coincide cunha xornada que, dende logo, é moi importante para os nosos irmáns de Portugal, non, como ese 50 aniversario da Revolución dos Carabeis. E digo, bueno, casualmente ou non, porque o certo é que esta moción bueno, pois non debería ter sido presentada, non? Porque realmente o que estamos pedindo nela é que se dea cumprimento a algo que o Partido Popular no pasado mandato nos reiteraba e nos pedía sistemáticamente, que era que se dera cumprimento aos acordos plenarios, non? Esta moción é ben sinxela, non? Porque precisamente o que pide, o que reclama é que se cumpla un acordo plenario que ademais ven de lonxe e que creo que foi obxecto de diferentes mocións presentadas tamén por diferentes forzas políticas. Quero destacar que sempre co apoio maioritario das forzas políticas nesta corporación e, dende logo, sin votos negativos, non? Por tanto, nos traemos esta moción na que, xa vou ao fondo, non? Na que reclamamos ou solicitamos que se constitúa de xeito inmediato o Consello Sectorial da Memoria Democrática, non? E facémolo, como dicía ao principio, para dar cumprimento a un acordo plenario que se iniciou a finais de setembro do ano 2021 coa creación desa memoria, desa mesa da memoria histórica democrática, que a súa vez tamén emanaba dese acordo plenario. Esa mesa, como se lembrarán, bueno, pois foi inicialmente creada co principal obxectivo de poder desbloquear unha situación que levaba tempo, bueno, pois en unha saída clara, como era a construción dese monumento de lembranza ás vítimas do franquismo, memorial que poido ser desbloqueado precisamente grazas a esa mesa e o traballo que fixeron todas as persoas integrantes na mesma, e que non só eran as formacións políticas, e nas diversas reunións que tiveron lugar, bueno, pois se puxo de manifesto a necesidade de dar un paso máis e de non só limitar a ese memorial a creación ou o traballo desa mesa, senón que se dixo que sería axeitado poder traballar nun órgano de participación xa concreto, cun regulamento propio,
e que poidera non só, como dicía, poder dar saída a esta demanda, non, a este monumento, senón que ademais, bueno, pois tamén se poidera traballar noutras cuestións que pensamos que son de especial relevancia, como é, bueno, pois o seguimento, cumprimento desa Lei de Memoria Democrática aprobada no ano 2022. Creemos que é importante ter un consello sectorial, un consello específico que poida, que a xente que forme parte poida non só participar, senón tamén asesorar, e por iso nos o que reclamamos é o que se acordou que se fixera ese consello sectorial que quedou tramitado a finais do mandato anterior, e que se convoque a mesa de forma urxente para poder precisamente artellar eses pasos e que poidamos ser concello, xa non digo pioneiro porque hai outros concellos da nosa comarca que xa teñen acordado eses concellos como son Narón, Neda, Pontedeume e creo que tamén Cedeira, pero sí polo menos sumarnos e tamén ser exemplo deses traballos de recuperación da nosa memoria histórica democrática. Moitas gracias. Moitas grazas. Por Ferrol en Común, ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas. Dende logo, nos imos apoiar radicalmente esta moción presentada polo Grupo Socialista. Saudar as persoas que están aquí presentes, seguro que ansiosas de que esta moción saia adiante, dándolle continuidade o traballo científico histórico de Maiz e Suárez, pero tamén o traballo que ven desenvolvendo a Asociación de Memoria Histórica Democrática nos concellos da contorna. Creo que non debemos ser menos en Ferrol para poñer en valor o que a nosa memoria e evitar tentacións de discursos que últimamente estamos a escoitar de guerra fratricida ou guerra de bandos ou cuestións que deberan estar superadas ante o que foi un golpe de Estado cruento e que ninguén se plantexa en países como Alemanha falando do nazismo ou Italia falando do fascismo. Por lo tanto, creemos que esta ferramenta é fundamental porque, ademais, é aberta, participativa, está recollida nun regulamento de participación cidadá, xa está o mecanismo creado para poder articulalo en canto haxa vontade política. Eu estaba presente naquela reunión onde surdiu esa idea e estábamos, certo, todos de acordo en que a través dese mecanismo regulado poder poñer en primeira liña do debate público a memoria histórica democrática e que non se esqueza uns feitos terribles para os cidadáns conscientes que loitaron contra un réxime totalitario nun pasado non tan lonxano, pero que non debemos esquecer, senón que debemos honrar a súa dignidade por telo feito. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rey. Ben, nada, únicamente decir que nos imos votar a favor desta moción, agradecer a presenza de representantes de Memoria Democrática en este pleno municipal, a Bernardo e a Suárez por estar hoxe aquí acompañando este debate e imos votar a favor porque creo que ao longo dos últimos anos se ten desenvolvido en esta cidade un traballo colectivo co obxecto de crear foros de debate ao respecto de unha realidade que sigue permanecendo oculta. Un traballo colectivo que viu como se facía realidade grazas a ese esforzo, un monumento no barrio de Canido, polo cal se loitou moito por parte de todas estas persoas e que nese proceso evidenciou a necesidade de crear ou de oficializar ese foro de debate democrático que permita, cando menos, avanzar en aspectos que moitas veces permanecen ocultos. E creo que ese obxectivo que acompañou a estes debates ao longo dos últimos anos é necesario que o formalicemos. De maneira oficiosa, tense creado unha especie de comisión, pero creo que compre que por parte deste pleno municipal se oficialice esa comisión e que ademais se faga
cun carácter plural e aberto, tal e como se ten discutido en esas reunións. Por tanto, desde o Bloque Nacionalista Galego, creo que é necesario e fundamental que de maneira urxente poidamos convocar esa comisión oficiosa creada en tempos pasados para poder darlle formalidade a aquelo que creo que, cando menos, desde os grupos que estamos deste lado do pleno municipal, levamos tempo demandando para que se concrete e se oficialice. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o concelleiro de Cultura, o señor Pontefar. Gracias, señor alcalde. Boas tardes. Un saludo especial aos membros de Memoria Histórica Democrática, historiadores e o público que está aquí con nós. Bueno, teño que empezar dicindo que esta moción do PSOE é unha moción que apoyamos sin ninguna dúbida, porque creemos que efectivamente é un mecanismo regulado que nos vai a axudar a, entre todos, interpretar correctamente a Lei de Memoria Histórica Democrática, que non haxa interferencias de outros grupos, de xente que se lle ocurre este ou aquelo, senón que todo eso ten que pasar por o filtro deste Consello, deste mecanismo democrático que dirá, a través dos historiadores que estudiarán cada caso, si isto hai que facelo así, si non hai que facelo ou hai que facelo de outra maneira. Entonces, pouco máis hai que decir, estamos todos de acordo, e, bueno, que adiante con isto. Eu, por as informacións que teño, é unha cousa que me interesaba comentar públicamente, porque as informacións creo que son absolutamente correctas e fiables. Este Consello Consultivo estaría presidido por o alcalde, tería un concelleiro, que o alcalde delegue, que nombre, tería un secretario, que podía ser un funcionario, tería un portavoz de cada grupo político do pleno e tería dous historiadores, ou tres, o número habría que determinalo, que son os que realmente van a soster os contidos que se presenten conflictivos, as propostas que se fagan a este Concello. Non sei se é así exactamente, pero, en todo caso, habría que determinalo. Por outra parte, creo que este Consello, que vai a interpretar científicamente a Lei de Memoria Histórica, debe servir para pechar feridas e non para abrir máis feridas. Eso é a esperanza que temos e coa que votamos, a favor. Moitas grazas. Señora Martínez. Sí, espero que sexa a miña derradeira intervención. En primeiro lugar, sí que quero agradecer o posicionamento unánime de todas as forzas políticas. Sí que me permita que me sorprenda que estean tan de acordo coa proposta e que en estes casi 11 meses de mandato non se teña avanzado nada. Eu alégrome diso. É certo que algunha das súas frases que ven de dicir, dende logo o noso grupo non comparte, abrir feridas e demais. Xa houbo outras ocasións nas que se dixeron e que nos amosamos o noso rexeitamento con esa perspectiva que teñen vostedes de avaliar o que foi a ditadura franquista, pero en todo caso alegrámonos de que sí que academos un apoio cando hoxe mesmo o seu partido votou en contra no Parlamento Galego dunha iniciativa similar sobre homenaxear as vítimas do franquismo na Cámara Galega. Por tanto, quero facer especial mención a este acordo. E sobre o que comentaban de como se ten que facer, precisamente o que nos propoñemos é que se convoque
convoque de forma inmediata esa mesa para que precisamente aí definamos os pasos a dar sobre como facer a convocatoria, non? Porque hai a posibilidade de facer o Consello de aprobarlo en pleno e logo facer un regulamento, ou ver o tema que falaba vostede de componentes, de quen preside máis, facelo nesa mesa. Nos o que consideramos fundamental é que se convoque esa mesa de forma inmediata e urxente e aí xa abordar de forma seria como vamos continuar, pero sí que con ese compromiso de constituir o Consello tamén a maior brevidade posible. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Votamos entón. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, señora secretaria. Mercados. Punto 13. Moción do Grupo Municipal Ferrol en Común para instar a convocatoria inmediata do proceso de concesión de postos baleiros nos mercados municipais. Ten a palabra por Ferrol en Común o señor Suárez. Moitas grazas. Ben, nun tempo no que vimos de defender o estímulo público do emprego a través dos concellos e das administracións públicas, dende logo, un lugar que debe ser central, e ademais relacionado tamén coa moción dos comedores que se presentou con anterioridade, son os mercados municipais. Creo que neste Concello, dende o ano 2017, non houbo ningún proceso de licitación aberta, baremado. Sí que é certo que houbo, con tempos de pandemia, por parte do anterior goberno, un meritorio intento de asignar postos dos mercados a xente con necesidades, pero nos creemos que hai que dar un paso máis, repetir ese proceso de 2017, onde podan ter espazo persoas con problemas sociais, parados de longa duración, mozos e mozas con dificultades para encontrar un emprego, que a día de hoxe, moitos seguro que a moitos grupos se dirixen, non saben que mecanismo deben seguir para poder acceder a un posto do mercado, tanto na Madalena como en Caranza, con Recimil, que sorprende mesmo os propios praceiros o pouco dinamismo que hai nos procesos de licitación destes postos. Creo que é fundamental que nestes espazos se cobre vida non só a nivel de produto de proximidade, como dixen, senón tamén neses modelos combinados que están agora en moitas cidades de hostelería e mercados, e que, ademais, sirvan como polo de dinamización social, lugar de reunión e que recuperen ese sabor de antaño, por dicir de alguna maneira, onde o mercado era un lugar de encontro común a todas as persoas. Ademais, co novo espazo creado no mercado da Madalena, creo que é un lugar propicio para comenzar. Creo que é necesario e imprescindible un esforzo do Concello en facer unha diagnose dos postos que existen a día de hoxe a disposición da cidadanía, facer as reformas necesarias para darlles a dignidade mínima para comenzar unha nova vida e, ademais, facer ese procedimento aberto público onde o prioritario non sexa a renda ou que veñan grandes locais de restauración xa coñecidos, senón que os que máis o precisen se poñan os baremos necesarios, como é o nivel de renda, como é, como dixen antes, ser parado de longa duración ou outro tipo de cláusulas sociais que xa foron introducidas no ano 2017, non é ninguna novidade, no proceso de baremación. Estábamos falando nese ano, nese procedimento, de que unha persoa podera emprender unha nova vida pagando entre 40 e 90 euros ao mes por iniciar un negocio rodeado de outros, que esas sinerxias seguro que potencian o crecemento do comercio local, que debe ser a aposta que todos temos para evitar as tentacións das grandes multinacionais de acabar con ese produto de proximidade, esa economía circular, creo que todos estamos de acordo en potenciar. E que, ademais, como dixen, serviría de apoio para un proceso de dotar de dignidade aos comedores escolares, comedores de maiores, etc. Pedimos o apoio para que ese procedimento se inicie de xa. É un debate, creo que sinxelo, así que, agradezo de antemano o voto favorable dos grupos. Grazas. Moitas grazas. Señor Montero.
Nada, brevemente. Dende o BNG estamos de acordo coa exposición que fai o voceiro de Ferrol en Común. Debemos de dar todo o apoio que poidamos ao pequeno comercio, parte fundamental para dinamizar os diferentes barrios da cidade. E, por suposto, que os mercados municipais deben de ter un papel central relevante na dinamización, cando menos, dos seus respectivos barrios, non? Tamén é verdade que os mercados, para ter demanda e un bon funcionamento, deben de estar en condicións. E mercados como de Recimil están lonxe desas boas condicións, non? Por iso, o empeño que puxo sempre o BNG na rehabilitación e posta en valor deste mercado, que debe de ser eixe central da dinamización deste barrio. Parece tamén unha deixación que se tarde 7 ou 8 anos en abrir un proceso de adxudicación. Deberemos de traballar nunhas bases que poidan acelerar os procedementos da adxudicación en caso de quedar postos desertos. Quen quere poñer un posto non vai esperar 4 ou 5 anos para ver se o Concello ten a ben ou non de facer un proceso. Pero, se é verdade que queremos axudar ao mercado e pequeno comercio, parece de sentido común recordar que todas e todas deberíamos de traballar tamén para que no Sánchez Aguilera non se permita montar un novo centro comercial. Grazas. Moitas grazas. Señor Costoia. Ola, pois moi boa tarde a todas e a todos. Anticipar o noso voto favorable á moción presentada por Ferrol en Común, xustificada na aposta que sempre ten feito o Partido Socialista polos mercados, aposta que quedou demostrada ampliamente no mandato anterior. Por iso que para o actual goberno, pois o animamos a que tamén se poña a traballar a prol dos mercados, porque realmente é un apoio tanto aos placeiros, na súa maioría traballadores autónomos, como tamén é un apoio a pequenos produtores, a xente do mar, a produtos de cercanía, que son casi todos os que se venden nos nosos mercados. Tamén creemos que poñer postos a disposición é preciso, claro que sí, pero non é suficiente. Non é suficiente. Fai falla tamén acompañalo de máis mantemento e arranxos dos nosos mercados municipais, inclusive tamén esa rehabilitación integral do mercado de Recimil e, por suposto, tamén ter unha programación, unha dinamización que parta dende o propio goberno, dende o propio Concello, como clara aposta a eses espacios, a eses mercados. É por iso que ao grupo propoñente da moción queremos, pois facer unha engádega de un segundo punto na súa moción, se o acepta, que diría que se insta ao goberno a ter un calendario anual de dinamización de tal maneira que haya, cando menos, unha actividade de dinamización ao mes en cada un dos nosos mercados municipais. Moitas gracias. Moitas grazas. Polo grupo de goberno ten a palabra a concelleira de Consumo e Mercados. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Pois certo é que os mercados constitúen un espazo importante para a nosa cidade, xa que crean, como se decía, relacións sociais entre a veciñanza e que son un centro de actividade económico que fomenta, como decíamos, o consumo de produtos locais de primeira calidade e que xeneran oportunidades de emprego e, polo tanto, tamén economía. En primeiro lugar, quero comentar que este goberno aposta de verdade polos mercados da cidade, porque os consideramos fundamentais para nós, para Ferrol, e, por suposto, pola súa revitalización, que pasa por arranxar os problemas que xorden no día a día, pero tamén por outros temas que levaban demandándose durante anos, como era a porta principal da peixería ou a contratación do pintado desa mesma nave, que xa son unha realidade. Hai unha instrucción, como comentaban, aprobada do ano 2020 para a adxudicación dos postos baleiros dos mercados, pero, ollo, solo dos postos dos que o Concello ten a posesión.
Esta instrucción non está derogada porque, bueno, pois tivemos constancia de que hai postos baleiros que o Concello non recuperou a súa posesión e, polo tanto, en canto esa situación non se regularice, non podemos sacar a licitación pública, porque é evidente que non se pode facer unha licitación de postos se non os temos. Primeiro, hai que regularizalos, esta situación, e tomar posesión de todos os postos que están baleiros e sacar, polo tanto, así, unha licitación pública con todos eles. Por tanto, que quede ben claro que a instrucción está en vigor, as autorizacións a aquelas persoas que o están pedindo estánse dando, e tamén hai que sinalar que hai xente que pide postos que están baleiros, pero, repito, que o Concello non ten a posesión dos mesmos. Polo tanto, e ata que se regularice esta situación, non se pode sacar a licitación conxunta de todos eles. Os postos que están en condicións de poder facelos ao público xa están colgados na páxina web dende fai días. Esta é a folla e xa se poden solicitar. Pero só os que están nesta listaxe publicada. Non se poden pedir os que non aparecen, aínda que estén pechados, porque non estamos na posesión plena desos postos, pero estamos, de verdade, traballando niso. Por tanto, a licitación pública farase no momento que os postos que temos constancia que están vacíos e regularizados, pero é evidente que temos que facer as cousas ben, e estamos nese camiño. Se están dando os postos vacantes, pero, señores, comprenderán que non se poden dar os que aínda non estamos na posesión dos mesmos e que cada posto baleiro hai que tramitar un expediente que leva o seu tempo. Hai que ver, ademais, cada caso concreto para finalmente resolver como corresponda a cada un deles e que un posto este baleiro non significa que este libre. Hai operadores, por exemplo, e por iso incido tanto no tema, que teñen o título habilitante, que están de baixa no IAE e que teñen o posto pechado. Polo tanto, refírome con isto a que hai moitas casuísticas detrás de cada posto. Os que están libres están colgados no tabuleiro de anuncios da web municipal. Unha vez finalizado o procedemento no que estamos a traballar, como lles comentaba, que é recuperar todos esos postos baleiros, pero que non temos a posesión, xa se poderán adxudicar. Pero unha vez que estén regularizados, sacaremos esa licitación pública tan necesaria para que os cidadáns poderán así seguir disfrutando dos postos do mercado que están disponibles. Así que lles pido que non confundan a cidadanía que un posto que está baleiro cando non está disponible. Por outra banda, decirlles que non existe ningún inconvinte en incorporar esa medida que sexa posible nas cláusulas sociais que nos demandaban no texto da moción. Así que, bueno, como ven, e por todo o anterior, por todo o que lles veño dicindo, chegan tarde porque xa estamos traballando en isto e, polo tanto, imos a votar a favor desta moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Señor Suárez. Eu pensaba que non ia ter que intervir porque na radio o debate foi moi tranquilo entre vostede e a Ponce de unha maneira... Vale. Bueno, xa saben que un tema de timbre, non? Sí, é certo. Vamos a distender que estamos... Non vou gastar o tempo, senón... A ver... Parolle, vamos a ver. Ese método que están a empregar agora é un método absolutamente discrecional, arbitrario, opaco e sen ningún tipo de baremo. É dicir, que criterios se utilizan para dar un posto? A petición sen máis, pode pedir o calquera, hai que ter unha serie de requisitos. Eu creo que aquí ninguén intenta confundir a ninguén. Se hai 3, 4 postos que están pechados e teñen título habilitante, o que hai que facer é rescindir ese título, porque o mercado está pensado para darlle uso, inicien ese proceso e logo saquen a licitación. Pero por 3 ou 4 postos poden sacar o resto que habrá. Haberá, eu calculo que entre todos os mercados, decenas de postos baleiros. E creo que ese proceso debe ser conxunto nunha licitación única, transparente, publicada nun diario oficial, cun baremo claro, cun prezo claro, porque este proceso que estaba pensado, xa dixen, de forma meritoria, para un tempo de pandemia, é únicamente por 2 anos e non se está a utilizar ningún criterio máis que a entrada de rexistro e a discrecionalidade política. Se a político lle interesa darlle ese posto a unha persoa, dallo. Se a persoa non é da súa gracia, pode non darlle, porque non sabemos nin quen se presentou, nin cantos, nin foi informados en ninguna parte.
a min gustaríame saber, xa que vostede saca este tema e que se está xa traballando, que xa chegamos tarde, que nos digan nunha comisión cantas peticións houbo, que criterios se empregaron para dar eses postos e cantos postos se deron e cantos non se deron, creo que é o mínimo. Por lo tanto, eu creo que é moito máis oportuno para a transparencia e a democracia facer un proceso aberto cos postos baleiros que haxa que non teñan ese título como vostede di, que son moitos, empezar a traballar pero nun sentido transparente, non dando dedazos de postos a quen o pida, porque eso non hai ningún registro nin constancia do que están a facer. Moitas grazas. Perdón. Admitimos a emenda do señor Costolla. Moi ben. Señor Montero. Se hai postos que constan que teñen actividade e en realidade non hai actividade, home, pois eso non podemos tomalo como unha cousa normal, eso é unha normalidade, non? Entón, o que terá que vostede traballar para solucionar iso, é o antes posible. Señor Costolla. Sí, bueno, simplemente un pouco sorprendido por ese alegato a aposta polos mercados que fai a señora Fraga. Mire vostede, no mandato anterior, por nombrar algunhas cousas, se puxo en marcha o servicio a domicilio no mercado da Madalena, instaláronse desfibriladores nos 3 mercados e formouse os placeiros, tamén se fixeron campañas de dinamización como os nosos mercados da Anvida, tamén se fixeron as obras de millora do mercado da Madalena, sobre todo en canto a cubertas e en carpinterías, tamén se puxo en marcha o mercado de Caranza, que viña xa do mandato anterior e rematamos, finalizamos e abrimos ese mercado, tamén puxemos en marcha as adjudicaciones express, tamén montamos o sistema de seguridade de cámaras, o sistema anti-intrusión no mercado da Madalena, que era moi demandado. Tamén en todos os colexios de Ferrol repartimos en todos 25 libros co título Unha ollada a Vila 12, que fai, pois para que os rapaces aprendan dos mercados e do mercado de proximidade. Tamén puxemos en marcha, iniciamos ese proxecto do mercado de Recimil en compañía dos propios placeiros, reunidos cos placeiros. Tamén cambiamos a porta de madeira, que está na peixería. Tamén fixemos as reformas nos aseos do mercado de Recimil, así como outras obras de salubridade e seguridade no mercado de Caranza. Tamén fixemos a celebración dos 100 anos da peixería de Ucha. Eu non sei, vostedes apostan moito polos mercados según di, pero de momento en 10 meses o que fixeron foi no Nadal cantarlles pansoliñas un día en cada un dos 3 mercados. Foi a única actuación que se fixo. E o que teñen previsto para o 2024 pois é cambiar unha porta e pintar a peixería. Eso, dende logo, señora Fraga, moito de aposta polos mercados non ten. Desde logo, eu recoméndelle que se poñan a correr bastante para poder chegar a facer a mitade do que se fixo no anterior mandato. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García Fraga. Gracias, señor alcalde. Non pensaba intervir, a verdade, pero nada, simplemente parabéns, señor Costolla, porque en 4 anos fixo tantas cousas que nin siquiera foi quen de cambiar esa porta principal da peixería, que é unha realidade que fixemos en tempo récord. Unha porta que os peixeiros levaban anos e anos demandando, e en canto chegamos, esa porta está lista. Fixemos tamén en estos poucos meses, 10 meses, como di, animación nos mercados de Nadal, sí, sin gastar grandes fortunas, nin contratar empresas que fixeran animación e talleres para pequenos donde non asistía ninguén. Sin gastar unha grande fortuna. Por 800 euros houve animación no Nadal nos 3 mercados. A campaña O Teu Mercado tamén, coa Xunta de Galicia. E outras cousas durante estes 10 meses nada máis, ademais do pintado, como lle decía. De todas formas, o tema que nos ocupa hoxe aquí son os postos. Repito, estamos recuperando esos postos dos que non temos a posesión. Hai un expediente que tramitar e estamos en eso. Axudícanse, según señor Suárez, segundo día a instrucción, que non derogamos, está en vigor. Están adxudicándose esos postos. Mire vostede a páxina web do Concello, que fai días que non a mira, e aquí está a listaxe publicada. Nada máis e moitas gracias. De todas formas, esa engádega que propoñían, vamos a votala a favor tamén. Gracias. Moitas grazas, señor Suárez, para pechar. Bueno,
insisto, esa instrucción derógana, porque esa instrucción tiña sentido nun momento determinado, en pandemia, un momento de emerxencia, etcétera, pero esa instrucción é opaca. A quen lle está dando os postos do mercado? A calquera que se presenta por aí, fai vostede a baremación de quen merece un posto e que non? Se hai varias solicitudes sobre un mesmo posto, quen determina que posto se dá ou cal non? Creo que temos dereito a coñecer esa información. Ou sempre é unha solicitude por posto? E se hai máis dunha, como bareman? Sorteo en que público? Porque non vimos ningún sorteo. Bueno, eu creo que o método máis lóxico dentro dunha administración é unha licitación pública cunha baremación dos postos que estean disponibles. Nada máis, perdón. Moi ben, moitas gracias. Creo que vai haber unanimidade, poderán estudiar ben a fórmula na comisión. A parte de na web. Veña, vamos a votar. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Punto 14, moción do Grupo Municipal Ferrol en Común para poñer en marcha un programa de charlas dirixidas aos maiores para informar e frear as estafas. Para a defensa da proposta, ten a palabra a señora Purriños Carballeira. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Pois, bueno, hoxe traemos unha moción coa finalidade única de protexer a un sector da nosa poboación ante unha serie de acontecementos que están a ocorrer cada vez con máis frecuencia, como son as estafas ás persoas maiores. É indiscutible que se trata dun colectivo vulnerable e, polo tanto, a súa seguridade é moito menor ante este tipo de accións que o único que pretenden é roubar e enganar utilizando diferentes métodos, cada vez máis traballados, a verdade, para chegar ás persoas maiores coa maior facilidade posible e sen sospeita de que se trata dunha estafa. E non estamos a falar soamente do descoñecemento tecnolóxico que ten este colectivo, xa que seguen aumentando os fraudes porta por porta, chamadas telefónicas, mensaxería. Son moitas as estrategias que utilizan as persoas estafadoras, polo que nos atopamos cunha realidade moi dura. Moitas e moitos maiores teñen unha alta probabilidade de sufrir algún tipo de acción fraudulenta. Nos últimos anos cifrouse un crecemento dun 60%. Por iso, e sen querer tampouco alarmar, creemos que debemos apostar pola mellor ferramenta posible, que poida axudar a identificar e que protexa as nosas persoas maiores deste problema, como é a prevención e a información. Moitos concellos xa teñen entre os seus obxectivos a realización de charlas e campañas de prevención, donde se pon de manifesto esta información e os diferentes métodos utilizados, polo que dende Ferrol en Común solicitamos formar parte tamén desas boas prácticas e que se poña en marcha un programa dirixido a dito colectivo para previr as persoas maiores das estafas máis comuns, como evitalas, como actuar fronte delas e como facer a súa denuncia na policía se se chega a producir. Pedimos, en máis, o voto favorable para esta moción por ser de gran necesidade e un colectivo moi importante na nosa cidade. Grazas. Moitas gracias, señora Purriños. Polo BNG ten a palabra a señora López González. Moitas grazas. Non me vou extender moito neste punto porque dende o noso grupo creemos que este tipo de actuacións son moi importantes e necesarias na sociedade actual. É moi importante para todos e todos, sen importar a idade, pero é certo que os nosos maiores son o punto máis feble destas novas e tan cribles estafas, porque faisenos moi difícil saber se estamos ante unha estafa ou non. Do mesmo xeito que hai charlas dirixidas aos menores polo ciberacoso nos centros educativos ou outro tipo de charlas, para os nosos maiores é moi importante este tipo de charlas sobre as estafas e demais, porque son eles principalmente os que van dirixidas a esas estafas e ciberestafas. Polo noso grupo imos apoiar a moción para que nesta cidade, cando menos, poidan estar as persoas maiores máis alertas e ser coñecedoras delas que cada vez son máis elaboradas. Moitísimas grazas. Moitas gracias, señora López. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Costolla. Bueno, nada, moi brevemente, porque estamos totalmente de acordo coa moción presentada por Ferrol en Común, pero simplemente si queríamos deixar constancia que, bueno, non solamente as persoas maiores tal vez precisan de que sean informadas acerca de estas estafas, destes delitos, inda que sí é certo que son as persoas máis vulnerables a caer nestas redes, non? Polo tanto, nós o único que queríamos é propoñer
ao grupo propoñente da moción facer unha pequena enmenda que se eliminara dirixida ás persoas maiores e que se puxera ao final. Me explico, vou a lela. A proposta nosa sería instar ao Goberno local a poñer en marcha un programa de charlas informativas nas que ofrecer información sobre as estafas máis comuns, como evitalas, como actuar frente a elas e como denuncialas á policía, comenzando polas persoas maiores. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Costolla. Polo grupo do Goberno, ten a palabra a concelleira de Mercado e Consumo. Gracias, señor teniente de alcalde. Ben, pois, ben é certo que cada vez estamos máis expostos. Enterámonos a cotío de estafas de diferentes tipos e métodos cos que, bueno, pois se intentan enganar a cidadanía, pero por desgraza non só están dirixidas aos nosos maiores, sino que todos estamos expostos a abusos e estafas do público a todas as idades. Aínda que é verdade que son os grupos de maior idade os que teñen, bueno, pois maior risco e que son o obxectivo principal para os estafadores. Por iso nos parece oportuno o que propoñen nesta moción. Parécenos interesante poñer en marcha esas charlas para previr á cidadanía calquera tipo de engano e informalos para poder evitalos. Creemos tamén que a educación preventiva para non caer neste tipo de cousas é fundamental. Dende a Concellería de Consumo, pois xa fixemos no pasado mes de marzo unha primeira charla informativa sobre como reclamar os gastos hipotecarios e agora imos facer co Instituto Galego de Consumo a través do Departamento de Formación da Escola Galega de Consumo unhas charlas sobre os dereitos básicos das persoas consumidoras e como reclamar, sobre os servizos financeiros e bancarios, sobre a contratación dos servizos no fogar, que o máis frecuente son a luz e os gas, os máis comuns, sobre o etiquetado tamén de produtos alimenticios, que a veces hai consultas cos códigos de barras dun país que solicita un etiquetado e resulta que o produto é de outro país, que non exactamente é unha estafa, pero que pode levar lugar a engano. E todo isto destinado para todos os públicos, porque todos podemos ser víctimas dun engano. Tamén estamos abertos a calquera outra temática que sexa interesante, que nos propoñan os grupos ou simplemente que nos demande a veciñanza. Así que, como ven, xa estamos traballando niso e van ser unha realidade máis pronto que tarde. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señora García. Polo grupo propoñente, ten a palabra, señora. Moitas grazas. Bueno, pois simplemente dar as grazas aos grupos políticos por apoiar esta moción. Aceptamos a enmenda, pero sí que, bueno, queremos puntualizar que aparte non pensamos solamente nunha charla como tal, seguramente é necesario un traballo continuado porque o problema pois non para de crecer e tamén ter en conta ese 60% do crecemento en persoas do colectivo das persoas maiores, que é onde maior é o incremento, non? Son máis vulnerables. Nada, simplemente dar as grazas e espero que se poñan canto antes. Grazas. Moitas gracias. Polo Bloque Nacionalista Galego, polo Grupo Socialista, quere turno de peche, pois pasamos a votación coa engádega según propuxo o Grupo Socialista. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte punto, secretaria. Último punto, moción do Grupo Municipal Socialista para acelerar o establecemento dun centro de investigación e desenvolvemento das enerxías do mar e o seu almacenamento de Ferrol. Ten a palabra o voceiro, señor Mato. Pois boas tardes de novo, señor teniente alcalde. Bueno, eu creo que convinte nestes plenos non somente poder debatir en termos xerais de cuestións que, sen dúbida ningunha, son do noso interese, non? Tamén é oportuno tomar no ámbito das nosas correspondentes atribucións medidas para poder paliar estas cuestións das que viñemos de falar hai un intre, non? Concretamente estou falando pois de como a industria pode ser un revulsivo na nosa contorna. Como xa saben, creo que se mencionou antes neste pleno, pois efectivamente a min tocoume pois solicitar que este concello estivera dentro deses concellos que poderán recibir axuda como municipio de transición xusta. Eu creo que non estamos como para desbotar ningunha axuda
veña de quen veña, e dende logo creo que tamén levamos moitos anos pois, a traballar xustamente para xerar non somente máis industria, senón industria de máis calidade e, sobre todo, moito máis valor engadido aquilo que facemos. Non? Se lembramos aquí décadas non? De traballo falando de como se podía mellorar bueno, pois o coñecemento en relación co desenvolvemento do sector naval, co desenvolvemento das novas tecnoloxías, pois creo que temos unha ferramenta fundamental para poder facelo. Agora sí, dende o Ministerio de Transición Ecolóxica, a través do Instituto de Transición Xusta, se lle transferiron a Xunta de Galicia 111 millóns para poder traballar xustamente pois, neste eido. Non? Por lo tanto, eu creo que temos que aproveitar esa oportunidade. Quero facer aquí facer mención a algo que me preocupou moito, non? E creo que tamén é unha tarefa na que quen goberna esta cidade debería de ter moita preocupación, que foron as palabras do reitor da Universidade da Coruña dicindo que non era quen de ter fondos suficientes para poder facer ese novo centro, futuro edificio de investigación e innovación na industria que ten previsto desenvolver a Universidade da Coruña no campus de Esteiro. Pois creo que, como saben, non? Temos unha oportunidade única. Temos a oportunidade de, como administración e como goberno en Ferrol, poder reivindicar xustamente que Ferrol dispoña dese centro de investigación e desenvolvemento das enerxías do mar e do seu almacenamento. Agora mesmo son claves para poder cumplir os nosos obxectivos como país en relación coa reducción das emisións. Creo que temos o hub industrial da eólica mariña en Ferrolterra, e temos que dar un paso máis adiante. Non? Temos que facer cómplices tanto as entidades públicas de investigación, as universidades, as empresas públicas e as empresas privadas para todavía conseguir moito máis valor engadido nesta cuestión. E, polo tanto, eu o que lle reclamo é que dende aquí tratemos de que a Xunta de Galicia acelere ese proceso. Señor alcalde, tivo ocasión de defender unha moción moi parecida no Parlamento de Galicia, votou favorablemente. Eu creo que, como xa teño dito en moitas ocasións, vou a reivindicar durante estes 4 anos que teño outro papel diferente como voceiro da oposición, o que dixen cando estaba no goberno. Creo que a política é importante, creo que hoxe é un bom momento para decilo. Eu creo que nós temos a obriga como políticos de facer propostas e creo que se son boas para a cidade de Ferrol, creo que seguramente estaremos facendo ben o noso papel. Por lo tanto, o que pido é que dende aquí todos xuntos reclamemos ese centro de investigación, podamos dotar a nosa industria e a industria de Ferrolterra de maior valor engadido e o gallá que dentro de algúns anos podamos ver diseños propios con enxeñeiros propios, con alternativas propias para poder seguir xerando enerxía no mar, poder almacenar esa enerxía e, dende logo, ser moito máis competitivos no industrial. Dese xeito, o que conseguiremos tamén será que non tantos mozos e mozas teñan que sair da nosa comunidade autónoma para poder traballar lonxe das súas familias. Seguramente estaremos facendo ben o noso traballo. Mais nada e moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, como estou sustancialmente de acordo co dito po señor Mato, non vou engadir moito. Únicamente que nos apoyamos esta moción porque creemos necesario que non se limite a produción de eólica mariña na nosa comarca a eses yaques que ao final únicamente montaxe e non ten a importancia do desenvolvemento tecnolóxico e o valor engadido, como se decía, doutras partes da eólica mariña que ten un futuro obvio, creo que ninguén o pode negar, e que se non se fai aquí, dende logo, se vai facer noutro sitio que xa sabemos que moitas veces nos ten pasado que por deixar pasar as oportunidades, ao final o desenvolvemento vaise para outras comarcas que non teñen tanto reparo. Nada máis, o voto favorable. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, creo que a estas alturas ninguén dubida que o desenvolvemento das enerxías renovables e da eólica mariña ten unha perspectiva de futuro que deberíamos aproveitar. O que sí é certo
é que hai dous aspectos ao redor do cal se dan os debates en este ámbito. Por unha parte, está a capacidade de desenvolvemento tecnolóxico, que é un pouco o que se trasluce desta moción, e co cal, desde o Bloque Nacionalista Galego, estamos de acordo, e a necesidade de poder aproveitar as nosas circunstancias específicas, os nosos recursos e as ventaxas competitivas que temos, tanto por infraestructuras como por coñecemento, no que é o ámbito de desenvolvimento da construción naval e no que é o ámbito de coñecemento do que é a eólica, e por outra parte está o debate ao redor do espolio enerxético diante do que o Bloque Nacionalista Galego ten unha posición clara e contundente negando a posibilidade de que isto se poida acometer e desenvolver. A realidade é que estas dúas esferas de debate a día de hoxe teñen unha situación cando menos non equivalente. O desenvolvemento tecnolóxico cada vez está máis lonxe de facerse realidade, pese aos anuncios feitos de maneira reiterada por diferentes administracións públicas, e o espolio enerxético cada vez se fai máis evidente, a pesar incluso das advertencias desde o ámbito xudicial da maneira en que se está a cometer. E, por tanto, creo que sería bo que desde as administracións, en este caso a administración local, asumamos a defensa dos intereses propios da nosa veciñanza, unha veciñanza que está agardando porque poidamos ofrecerlles proxectos industriais avanzados tecnolóxicamente que poidan xerar un emprego de calidade como o que podemos estar a falar hoxe aquí, pero unha mesma veciñanza que está a rexeitar a reproducción dos mecanismos de espolio enerxético que levamos anos soportando en encoros ou mesmo nos montes do noso territorio a través de grandes empresas enerxéticas que o único que deixan despois do seu paso polo noso país é nada máis que un deserto abandonado no cal incluso se chegan a deslocalizar empresas como as que poderían acompañar proxectos como este na nosa comarca, como a de Siemens Gamesa nas Somozas, e que deberíamos aproveitar para conxuntamente pular por un sector no que creo que todos e todas estamos de acordo en que é un sector de futuro e no cal temos as condicións necesarias para poder desenvolvernos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Goberno ten a palabra a señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde, e boas tardes outra vez. Neste punto quero adiantar que imos votar a favor cunhas emendas transaccionais que fixemos esta mañana e que aprobáronse polo Goberno Socialista. Paso a lelas. Exactamente, Goberno, non. Bueno, Goberno, polo Grupo Socialista, encima de que os subo. Paso a lelas. No punto 1 quedaría a Xunta de Galicia a seguir dando pasos para acometer as accións necesarias para establecer o polo de I+D de enerxías renovables en Ferrol en cumprimento do establecido, que non teño aquí a moción. Me dais a moción alguna? Tanto papel e non encontro nada. Pois quedaría a Xunta de Galicia a seguir dando pasos para acometer as accións necesarias para establecer o polo de I+D de enerxías renovables en Ferrol en cumprimento do establecido na proposición non de lei aprobada por unanimidade no Parlamento galego e nas propias verbas do actual alcalde de Ferrol e tamén do presidente da Xunta de Galicia. E o punto número 5, que non tenéis aquí, solicitar á Xunta de Galicia que estableza os acordos necesarios coa UDC para que se poidan establecer sinerxias co futuro edificio de investigación e innovación na industria no campus de Esteiro e se poidan establecer estrategias de colaboración público-privadas e transferencias de coñecemento. Agradecemos ao Grupo Socialista a admisión das nosas emendas e tamén queremos agradecerlle que traian a esta moción ao pleno porque creemos que tratase efectivamente dun tema de vital importancia para Ferrol.
Debe de ser para todos nós fundamental priorizar os proxectos estratéxicos para a xeración de emprego en Ferrolterra e para que consigamos que Ferrol figure no mapa como centro de enerxías renovables no noroeste. Temos tanto o enclave como os medios naturais perfectos para convertirnos en referente da enerxía renovable. Temos no Pacto de Estado 3 dos 4 proxectos industriais estratéxicos xa están na nosa zona. Pero tamén se comprometía un polo de emprendemento de I+D en enerxías renovables en Ferrol e, polo tanto, necesitamos e instamos a que isto se leve a cabo. En este punto estamos totalmente de acordo co Grupo Socialista en instar o desbloqueo por parte do Goberno Central e a incentivar o impulso por parte da Xunta de Galicia. Dito isto, Ferrol merece todo o noso apoio e o apoio por parte de todos os partidos. Debemos deixar a un lado as cousas que nos diferencian e tratar de cultivar as cousas que nos unen, como elevar a Ferrol hacia un futuro positivo que tanto merece, no que o polo de enerxías renovables sexa unha realidade e no que se consolide como hub industrial do noroeste. Quero engadir simplemente que estamos plenamente comprometidos coa universidade, temos moi boa relación e estamos a facer todo o que está na nosa man para axudar a que leven a cabo os proxectos que teñen. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde, e moitas grazas aos grupos que xa anunciaron o seu voto favorable. Eu, como dixen ao principio da miña exposición, creo que hoxe é momento de poñer en valor a política. Creo que aquí estamos sempre todos facendo política e creo que dende a nosa legitimidade, cada un de nós podemos discrepar e, polo tanto, eu creo que chegar a un acordo sempre é moi bo. Creo que así debería de ser, a pesar de que en moitas ocasións resulta tremendamente difícil. O digo porque creo que non hai problema ningún, eu creo que como alcalde intentei traballar o máximo posible neste asunto que me parecía de capital importancia, investimos en moitos cartos en poder facer isto posible e trasladamos este asunto á Xunta de Galicia. Simplemente decirlle, señora Pieltain, que este asunto está, dende o punto de vista do Estado, desbloqueado. Hai 111 millóns de euros disponibles por parte disponibles que se transferiron á Xunta de Galicia, disponibles por parte da Xunta de Galicia para poder facer este investimento. A min o que me preocupa é non ter información de como vai esa tramitación e, dende logo, tamén lle digo, aquí, aparte de falar, hai que despois tomar medidas. Eu creo que é importante, e xa lle avanzo, que no vindeiro pleno vou a traer algo que me preocupou moito. Creo que ese edificio de investigación e innovación na industria que reclama legítimamente o primeiro campus industrial de excelencia que temos na nosa cidade é básico para poder darlle contido xustamente a isto do que falábamos antes. E me preocupa moito que as universidades galegas no seu nome, o rector da Universidade da Coruña teña dito que non vai a ser posible facelo como tiñan previsto por un problema de financiamento. Ese é o noso traballo e creo que xa lle teño dito en moitas ocasións ao señor alcalde que nese traballo pode contar sempre con nós. De feito, eu creo que aquí pasou un pouco por riba, alégrome moito de que todos aqueles proxectos dos que lles falábamos hai un tempo cando tivemos ocasión de discutir acerca do orzamento, como eran proxectos como a praza de... como eran aqueles proxectos que tiñan que ver co centro cívico de Caranza ou con algunhas das rúas se incorporaran agora a eses proxectos que se van a presentar como proxectos subvencionables ao Instituto de Transición Xusta. Simplemente lembrarlles que hai unha necesidade, e para rematar, unha necesidade moi importante na nosa comarca dun centro de formación para os traballadores e traballadoras do naval. Non desboten esa idea. Eu a puxen en riba da mesa, me parecía un proxecto importante para ter en Ferrolterra e simplemente decirlles que se toman algunha iniciativa nese sentido van a ter o voto favorable do noso grupo. Mais nada e moitas grazas. Moitas grazas. Señor Rivas. Sí, grazas, señor. Bueno, eu nada. Eu alégrome moito que o señor Mato e o Partido Socialista cheguen acordos, pero cando menos agradeceríalles que nos des conta deles, porque non sei exactamente como queda
a moción. Entendo a esa especie de edulcoración do primeiro punto, pero o último punto non... Non acabo de entenderlo moi ben, pero bueno. Si non lo poden explicar. Sí, no, a moción original témola aquí, se nos entregou antes de iniciar o pleno, pero nos propoñen que se establezan sinerxias coa universidade. Como diría un antigo interventor desta casa, as palabras son as que son e o texto di o que di. Decía el, e o informe di o que di. Non son eu quen lle debe tal, pero o señor Mato vai pechar, entón creo que lle poderá aclarar as súas dúbidas, non, ao respecto. A ver, a dúbida basicamente é se o quinto punto ao que se está referindo é a construción dese edificio, se está referindo ao desenvolvimento das actividades que ese edificio poida ter a posteriore ou a que se está referindo en concreto, porque do texto non se desprende, cando menos claramente, cal é o obxectivo do quinto punto. Brevemente. Moitas grazas. Eu creo que eu o vexo bastante claro, é dicir, o que queremos dicir é que poden estar seguros de que vamos a apoiar a nosa universidade en todos os sentidos, co ánimo de estar xuntos en todos os temas estratégicos para a cidade. Pode entendelo como quera, como ben dixo o alcalde, o texto é o que é, o Grupo Socialista o entende, o Grupo de Ferrol en Común non o sei porque non dixo nada, pero o texto é o que é, ou dicen que sí, ou votan a favor ou votan en contra. Moitas grazas. Hasta aí. Señor Mato, para pechar, se lle parece, brevemente, por favor. Pois sí, brevemente. Eu creo que foi o que tratei de explicar na miña exposición. Lamento, señor Rivas, que non me explicara suficientemente ben. Evidentemente, eu na miña moción tratei de facer dúas cousas, non? En primeiro lugar, pois rematar ou intentar que esta corporación se pronunciara en relación con ese polo de investigación, non? Por las razóns que dixen, non? En segundo lugar, pois amosar a miña preocupación polas verbas que dixo o reitor da Universidade da Coruña dicindo que tiña problemas de financiamento en relación co futuro edificio de investigación do campus, non? E, polo tanto, eu creo que, bueno, non é somente este tema dunha infraestructura, sino que podería facerse compatible. Creo que para eso tamén poderían servir estes fondos do Instituto de Transición Xusta. E supoño que o Partido Popular pois non quere, digamos, comprometerse moito, e por eso decía que nun vindeiro pleno traeremos aquí que haxa financiación suficiente para poder facer ese estudio e someteremos a debate. Eu creía que era unha boa ocasión, pero creo que sempre é mellor chegar a un bo acordo, non? Que non a un acordo decente que non a un desacordo. Ese é o motivo polo que estou de acordo coa transacción. Xa ven que cada un pode interpretar as palabras máis nada, moitas grazas. Como considere, pero efectivamente o importante é acercar as diferentes interpretacións. Entón, se lles parece, vamos a votar o texto transaccionado. Votos a favor. Vale, queda aprobado por unanimidade. E, ademais, se podemos aprobar por unanimidade, moito mellor. Poderemos, de todas formas, falar este asunto en voceiros ou... Vamos ao apartado de preguntas. Hai dúas sobre o centenario da morte sobre os actos do centenario da morte de Lenin. En primeiro lugar, formulará a pregunta
o Grupo Municipal do BNG, o señor Rivas. Grazas, señor Rey. Pois, bueno, eu creo que a pregunta é unha pregunta sinxela e, basicamente, o que lle estamos a preguntar ao Goberno é si pretenden vostedes dedicarse a censurar ou a recomendar actos nesta cidade en función da adscripción política ou actos que non poidan ser concomitantes coa súa ideoloxía. Eu creo que este tipo de actitudes, tendo en conta os precedentes dun goberno que non leva ningún ano decidindo os designios do futuro desta cidade e que decidiu, ou cando menos intentou eliminar o galego dos contratos municipais, marxinou a personaxes como Moncho Reboiras dun homenaxe ás víctimas e aos asesinados polo franquismo e que agora pretenda censurar actos pola súa componente ideolóxica, supostamente con argumentos, ademais, falsos e que non se axustan nin a resolución a que vostedes fan mención nas súas declaracións públicas, porque creo que Lenin nin é fascista nin é stalinista, pois, sinceramente, cando menos, algún tipo de explicación deberán dar das recomendacións que fan en concreto respecto destes actos e algunha explicación deberán dar ao respecto de si van a continuar con esta política de recomendar que os diferentes colectivos e asociacións desta cidade teñan que pasar ao filtro ideolóxico do Partido Popular para decidir si poden ou non desenvolver este tipo de encontros. Moitas grazas, señor Rivas. Señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, a pregunta vai no mesmo sentido que o do bloque. Temos noticia de que a Esquerda Revolucionaria e a Fundación Federico Engels tiñan solicitado a Ateneo Ferrolán o salón de actos para celebrar o centenario da morte de Lenin, a caída no 1924. O 12 de marzo, cando foi solicitado este espazo, a resposta da Secretaría do Ateneo confirma a disponibilidade para a celebración do acto. Porén, o pasado venres 19 de abril, os solicitantes reciben un correo da mesma Secretaría no que se lles comunica que se ven na obriga de cancelar o acto previsto sen máis explicacións. A prensa local fai público onte un encontro entre dous concelleiros do PP e o presidente do Ateneo Ferrolán previo ao correo no que se anuncia a cancelación do acto. A pregunta é, houbo por parte do goberno do PP algunha suxestión ou mesmo obriga que motivase a suspensión dese acto xa previsto e autorizado polo Ateneo? Teño que dicir que, non sei se saben, pero o acto estáse a celebrar, ou ao mellor xa rematou, pero celebrouse no Ateneo igualmente. Non sei moi ben as condicións, pero tivo lugar ese acto. Moitas grazas. Moitas grazas. Para darlles contestación á pregunta, ten a palabra o concelleiro de Cultura, o señor Pontefar. Como as dúas preguntas son prácticamente iguales, sin matices diferenciadores, contesto rapidamente dicindo que non, que este goberno municipal non prohibiu este acto. Hai testigos aquí das miñas palabras nunha reunión co presidente do Ateneo, xuntamente ca compañeira concelleira de Turismo, donde íbamos a falar de outro tema completamente distinto, e eu comenteille o presidente do Ateneo que acababa de ler na prensa que iba a haber ese acto. E recordeille que había unha resolución do Parlamento Europeo do ano 2019 que el non debía conocer, pero que sí coñecía, de que recomendáballe a todos os Estados membros da UE que non permitan actos nos que se faga a exaltación de resímenes totalitarios citando expresamente nazismo, fascismo, comunismo, non stalinismo, comunismo e outros movimentos totalitarios. Isto foi o que lle comentei ao presidente do Ateneo. O presidente do Ateneo logo decidiu, sin ter eu conocimento para nada da súa resolución, decidiu prohibir o acto. Entonces, isto é o que hubo realmente. En canto a si vamos a seguir perseguindo, bueno, non hai persecución, queda claro, non hai prohibición, que quede claro, polo tanto, non temos ningún interés, desde logo, en prohibir, en poñernos agora aquí de censores, de prohibir actos que organicen centros privados como é o Ateneo, ainda que dependa
económicamente do Concello, pero ten a súa propia autonomía, como calquera outra colectividade da cidade. Eu creo que isto ten que quedar moi claro. Non pode nadie pensar que o Concello agora se vai a dedicar a examinar en plan censor o que se fai na cidade. Eso é a nosa palabra, ese é o noso compromiso. Nada máis. Moitas grazas, señor Pontefar. Temos outra pregunta do Grupo Municipal Socialista. Perdón, porque efectivamente, a de Medio Ambiente, en primeiro lugar. Señora Lamas. Rapidamente, recentemente o negociado de Medio Ambiente sumou 2 baixas máis ao seu xa minguado persoal. En concreto, falamos dun oficial administrativo que estaba facendo reforzo e un supervisor de parques e xardíns. Dada ademais a falta do enxeñeiro agrícola, que todos sempre coñecemos, tememos que esta situación empeore a axilidade dos expedientes de disciplina medioambiental, como limpeza de fincas ou de montes, que tanto afectan aos vecinos e veciñas da nosa cidade, así como outros asuntos que pode haber pendentes na área de medio ambiente. Por iso facemos esta pregunta. Que ten pensado facer o Goberno para garantir o funcionamento do negociado de medio ambiente? Ten pensado algún reforzo de persoal no prazo inmediato? Moitas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Para darlle contestación, ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois, moitas grazas, señor alcalde, de novo. Pois, esta pregunta xa foi feita en comisión, en varias, ademais, e xa se contestou todas as veces, pero, contestamos tamén aquí e agora, unha vez máis. Nos próximos días saldrá a convocatoria de enxeñeiro técnico agrícola que está na oferta pública de empleo do 2021, que deixaron, vostedes intactas. Agora, de feito, pola preocupación de poder incorporar máis de 30 persoas, basicamente de carácter técnico, a plantilla municipal que tan falta está, aprobamos a semana pasada na mesa de negociación unhas bases xerais que foron bastante celebradas e tiveron bastante consenso, porque para poder acelerar e axilizar precisamente estes procesos de contratación. Xa lle digo, somos perfectamente conocedores da situación do negociado de medio ambiente, por suposto. A oficial administrativa, de feito, pasou a ocupar a jefatura de negociado de cultura que vostedes, lles recordo, deixaron tamén baleira. Moitas grazas. A seguinte pregunta. Señor Fernández. A pregunta é: cal é o destino previsto para o centro comercial Portanova, tendo en conta que no anterior mandato estaba previsto ubicar a sede do Centro Público de Orientación, Emprendemento, Acompañamento e Innovación para o Emprego, promovido polo SEPE. O centro de coworking promovido pola Diputación Provincial da Coruña é unha oficina da Policía Local das que nos gustaría saber en que estado se atopa. Para darlle contestación, ten a palabra a concelleira de Urbanismo. O Goberno recoñece a importancia estratégica de establecer a oficina 712 do SEPE e priorizouna como un dos seus obxectivos principais. Durante as diversas comunicacións e reunións con personal de SEPE, percibiuse que a proposta inicial enviada polo Concello en decembro de 2022 non satisfacía as necesidades requeridas polo SEPE. En resposta, en xaneiro de 2023, o SEPE enviou unha proposta con compromisos concretos, pero lamentablemente non recibiu ningunha comunicación por parte do Concello. Esta falta de resposta levoulos á interpretación de que o Concello descartaba a proposta. Uns meses despois de asumir o Goberno, o SEPE puxose en contacto connosco para informar sobre o proceso do cal estábamos previamente desinformados. Comenzamos a traballar en colaboración e coordinación para identificar a localización máis adecuada e actualmente estamos á espera das localizacións propostas que o SEPE determine se viable. Comprometémonos a brindarlle todo o apoio e os recursos necesarios para facilitar este proceso, xa que é crucial para o desenvolvemento e benestar de Ferrol aproveitar esta oportunidade de tener unha oficina de SEPE na nosa cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, pois rematados os asuntos da orde do día, levantamos a sesión.